Se empezo eu, cambiamos de sitio. Vale. Así puedo ir cambiándolas. Es una performance. Estamos entre amigas. Pois comenzamos. Bo día a todas e a todos e bo día tamén ás persoas que nos están seguindo a través do streaming. E empezamos un novo Pensar con Orgullo, a 7ª edición. E temos que primeiro disculpar a presidenta, tanto a presidenta Saínte, a Charo, que nos acompañou durante estes 8 anos, e agora falaremos diso, e como a Loli, que é a nova presidenta do Consello da Cultura Galega, Dolores Vilavedra, pero estarán pola tarde as dúas, nos acompañarán pola tarde porque hoxe pola mañá era imposible. Entón, Daniela Maseu, xa facemos unha inauguración, presentación, un pouco introducindo o que vai a ser a xornada, e o que vai a ser a xornada dentro do desenvolvemento da guía sobre boas prácticas no ámbito cultural con perspectiva LGTBI ou de diversidade sexual. Como vedes, a xornada está dividida en 3 partes, unha que fai referencia ás persoas creadoras, outras persoas, digamos, de mediación cultural, ou que eu chamaría programación, pero fun aprendendo polo camiño que esta é unha palabra de modé completamente, e comunicación cultural. É dicir, as 3 patas sobre as que sentamos esta guía. A guía, digamos, o que son os principios básicos, a explicación da guía vai a facer Daniela, entón eu quería contextualizar este Pensar con Orgullo, que eu creo que o título que deberíamos poñerlle son 8 anos de orgullo no Consello da Cultura Galega, porque efectivamente comenzamos fai 8 anos, co primeiro Pensar con Orgullo, en 2019, preguntándonos quen somos nós aberto, neste século. Seguramente unha pregunta recurrente, a cuestión da identidade, non somente da identidade sexual ou da identidade de xénero, das orientacións. Este Pensar con Orgullo tivo varias características, comenzou con unha moi boa reflexión filosófica de Lorenzo Bernini a respecto das teorías queer, instalándolas no marco do pensamento, e, en un momento que aínda non se albiscaba no horizonte todas os problemas políticos que iban a derivar igual del pouco diálogo, se me permitides, creo que das poucas lecturas de moita xente cando se convirte en opinadores, e foi unha xornada xa de xente que nos animou moito a seguir profundizando en esta idea de, temos que construir tamén dentro do ámbito cultural marcos de pensamento a respecto do que son as categorías sexuais, as categorías de identidade. Pasamos a 2020, que todos recordades porque foi un ano no que estuvimos pechados, pero o Consello da Cultura Galega non pechou. Hai que agradecerlle ás traballadoras e aos traballadores do Consello da Cultura Galega que, dende a distancia, fixeron moitos esforzos para que seguira habendo conferencias online, debates, todos os nosos fondos estiveran como están abertos, pero facendo un maior esforzo, e tamén hubo, o 26 de xuño de 2020, unha emisión de un debate entre Eva Mercuto e Enrique da Torre, que moderaba eu, pequeno debate, pero efectivamente sobre a diversidade afectivo-sexual en tempos de pandemia e as dificultades de persoas que justamente buscan espazos de liberdade fora dos seus ámbitos familiares ou do seu fogar e que significa eso na pandemia. Un debate moi interesante que vos convido a ver, está aí subido efectivamente a canle do Consello. E tamén sacamos non sei como chamalo, porque isto de produto parece que estamos aquí como en Ikea, temos aquí el desplegable de Pensar con Orgullo, pero unha banda diseñada de Elisa e Marcela. A verdade que foi, algo que eu lle teño especial cariño e sei que tamén a nova presidenta Dolores Vilavedra tamén o ten, porque teña moito interese nesta banda diseñadas. É algo que funciona moi ben, que foi moi demandado. De feito, a propia Xulia Vicente despois sacou
unha versión que se pode comprar nas librerías, dado que todos os nosos produtos, bueno, pues que son de balde, non? E que vos convido a ver. Pasamos ao 2021 e, aínda que nos saltamos ao 2020, non o chamamos Pensar con Orgullo, quedou aí, pois estaba en pandemia, entón foi sin numerar, quedou como a pandemia, sin tempo nin espacio. Pero no 21 tuvemos un debate con mascarillas, como vedes, claro, sobre, pusemos falan elas, é dicir, sobre as persoas transexuais, a transexualidade, o debate concreto, non, que aínda non se estaba dando, non, a respecto do que despois serían pois, algúns dos grandes debates entre pois, os movimentos e o movimento feminista, con un documental que dirixiu Cristina da Torre, que está aí, no? Vedes ao lado de Daniela na fotografía, e donde pois, se recollen 3 xeracións de persoas trans en Galicia, e un debate, bueno, que eu creo que foi interesante sobre a presentación deste documental, que tamén o tedes aí, e que vos convido a escoitar e pois, a levar a espacios de debate. Eu, por exemplo, é algo que utilizo moito nas aulas e que funciona moi ben, pois como se ve o que tamén a evolución vital, non, de 3 momentos diferentes vitais. Nese mesmo 2021, Enrique Latorre, Quique e Daniela comisionaron unha exposición, empezaron a traballar nunha exposición que sería Sin cancelas. Sin cancelas, hoxe pola mañá viña falando coa súa diseñadora, Raquel Bo, por teléfono, que iso que nos manda unha aperta, pero que se non pode estar, que está así media cansada. E fago un paréntesis, eu creo que temos que revisar ese traballo extenuante que temos todas e todos, non? Que a veces nos chega estado emocional. E diseñou decía ela que un dos traballos que se sinte máis orgullosa, porque é un traballo que chega moi ben á mocidade, leva 35 itinerancias e non foi vandalizada en ningún centro de ensino no que estivo. Isto é algo importante, porque eu creo que hai que romper ese presuizo de que toda a mocidade... Non. Tamén é interesado, non? Decir que a mocidade non entende as cousas ou que están en unha dinámica fascista, non? Es decir, hai moita mocidade e tan diversa, non? Como diversos fumos os que agora somos vellos e vellas. Entón, bueno, é unha itinerancia que además ten unha unidade didáctica que tamén foi realizada por Enrique da Torre e Asia, e, bueno, que funciona, eu creo que en aula pois funciona, que é interesante, polo menos, non, traballar con ela. E se inaugurou en xuño de 2022, uns días antes de o Orgullo número 3, que leva por título Corpos en rebeldía. Este orgullo fíxose en colaboración co Instituto de Filosofía do CSIC. Bueno, foi unha colaboración eu creo que interesante, porque no CSIC se estaba traballando justamente este tema, non? Os corpos, non? Os corpos desde unha aproximación de diferentes facetas, desde a perspectiva antropolóxica, biolóxica, filosófica, e coordinado por Eulalia Pérez Sedeño e Lucas Platero. Como, bueno, pues tanto Enrique como a min pertenecíamos a ese equipo de investigación, nos pareció unha colaboración que daba, bueno, pues tamén esa perspectiva que nos quisemos ter en todos os Pensar con Orgullo da necesidade de afondar no pensamento dende a rigurosidade, é dicir, de que estamos falando dun dos temas máis importantes, igual eu sei que a nosa corporalidade e todos os temas que aí se plantexan. Deste Pensar con Orgullo, meses despois, saiu unha publicación en castelán, esta que tedes aquí, na cal tamén presentamos dende o Consello, porque se nos cita como parte, non, que promoveu os debates interdisciplinares en este Pensar con Orgullo. Pasou o tempo, é dicir, un ano, non? E chegamos ao 2023. Xa no 2022 comenzamos a darlle voltas a unha idea. Bueno, realmente foi un encargo que se nos fixo por parte da Xunta, saliu de aí, non nos vamos a colgar la idea de que tuvemos esa idea, si vamos a recoñecer que a Xunta nos dixo que querían un informe de como era a situación das persoas LGTBI en Galicia.
bueno, a verdade é que nos sentimos animosamente, sí, sí, que bien, que bien. Bueno, despois foi un traballón, non? Que gracias ao bo facer de Marta Lois, que, bueno, que coñecía ben ese traballo que viña facendo como persoa que interviu en moitos planes de igualdade, Quique, Daniela e eu asumimos, sí, bueno, pois tamén co acompañamento, non, de un grupo de persoas, digamos, con perspectiva de xénero dende unha asesoría conseguimos pois facer durante todo un ano diferentes mesas de traballos en este foro de identidades e disidencias sexuais a través do convite, moitas e moitos que estades vos fuchedes convidados, porque ao foro se lle encomenda o labor de cartografiar unha realidade. Para chegar a esa realidade, bueno, pois contactamos cos colectivos primeiro e con todas as persoas dos diferentes ámbitos. E, como sabedes, foi publicado en un informe que tedes colgado no Consello tedes aí o enlace, vos lo deixei, para descargar, no cal aparecen os diferentes eixos que se foron traballando, non? Dende pois, o laboral, servizos sociais, sanitario, educación, cultural, organización, efectivamente, e violencias LGTBI-fóbicas. É certo que se deron pasos. A través deste informe conseguimos colaborar con o Consello Galego de Relacións Laborais e se fixe unha colaboración para unha guía en mediación laboral para as persoas LGTBI. Bueno, creo que é unha guía que, bueno, non simplemente colaboramos na primeira parte porque despois pois, son os agentes sociais, tanto os sindicatos como a patronal, a que, digamos, consensuaron esa guía, pero me parece que é un traballo interesante e moi útil, sobre todo, na negociación colectiva. Despois veremos que tamén traballamos o tema un pouco das LGTBI-fobia, pero nos centramos máis no ámbito cultural, porque, como entendedes, pois o Consello da Cultura Galega, algo que lle propio ese espacio. De todas formas, pois aí están estes datos. Daniela Maseu demos un cursillo, pois fará un ano ou dous, ahora estaba intentando recordar, fai ano e medio. Sí, no Ano, Consello Galego. sí, o do Consello Galego para os sindicatos e justamente, bueno, pois, non sei, vimos que sí que servía porque dá certa luz, non, en un espazo que estaba bastante opacado. Se entregou a todas as institucións e o Observatorio Galego tamén é coñecedor deste informe. Bueno, e como vos decía, o informe foi presentado no ano 23 e no Pensar con Orgullo. E no ano 24 dedicamos a pensar con orgullo a, justamente como os decía, que ocorre no ámbito cultural, que tamén o que vamos a abordar este ano e donde máis podemos incidir dende o Consello da Cultura Galega. Que ocorre coa representación da diversidade sexual e de xénero nos produtos culturais? Volvemos a esta palabra, non? No audiovisual, na música, no teatro, na literatura, decir, como poder reflectir a diversidade sexual e que isto, bueno, pois non solamente se centre nun mes, como facemos nós, es decir, que sempre celebramos o orgullo no mes do orgullo, pero que eso será un debate para outra mesa. E, bueno, pois a verdade é que foi, se vos conta que había moito debate, foi unha xornada moi enriquecedora, da cal saiu a idea de que teníamos que traballar en facer esa guía, que é unha das recomendacións que aparece na propia guía. No anos 24, verdade? No, 25 é o anterior, é o de cultura, sino 25 o dedicamos ás violencias LGTBI-fóbicas. Este é un tema que eu, personalmente, creo que temos que seguir afondando en el, en Seral, porque sempre é un tema que o único que facemos, que xa é bastante, non entendáis como unha crítica, é como se mostrar os datos, non? Eu actualicei os datos deste ano, dende o 2024 a 2026, pois, vedes o incremento non das agresións físicas dun 7% a un 22%. Significa que as máis agresións físicas? Non o podemos decir. Significa que hai máis denuncias. Eso sí. O sea, por un lado, teríamos de decir, bueno, hai un incremento e eso é unha cuestión moi negativa, pero por outro lado, unha cuestión positiva. Este incremento de denuncias significa que tamén hai persoas que se atreven a dar un paso moi complexo como é a denuncia dunha agresión
por violencia. E na actualidade, bueno, pois o acoso tamén aumentou dun 20 a un 36%, acoso denunciado. O mesmo nos centros de ensino e estos datos son totalmente congruentes cos datos que ten o Ministerio do Interior. É dicir, son os Ministerio do Interior, tamén podíamos ter collido como fonte, tamén ve ese aumento. Entón, sigue sendo un tema importantísimo, además un tema central cando, bueno, unha das cuestións que está a debate nos próximos, bueno, anos vai a ser como se van a modificar as políticas públicas. A pesar de cando fixemos o informe, a idea era ter unha cartografía de cara a incidir nas políticas públicas, pero como se van a modificar as políticas públicas cando, digamos, pues unha parte importante dos gobernos consideran que pois non se debe traballar en estos temas, ou hai que mudar a legislación, ou non se quere afondar. Entón, como os decía, considero que foi moi interesante os debates que houbo sobre, bueno, que ocorre, se sigue sendo cuestiones incómodas falar das violencias LGTB-fóbicas, se es que violencia, todo es violencia. No, bueno, as violencias, evidentemente, a violencia é sempre violencia, pero teñen causas diferentes e orixen diferentes e temos que analizar ben esas causas para poder poñer ben, digamos, pois os antídotos necesarios para elas. Bueno, tamén vos convido a ver as reflexiones que se deron, é interesante. Sabemos, por exemplo, pois, que deu algúns cursillos para a Policía Autonómica, pois, bueno, dende tamén se hubo contacto, sabemos, no, que hai pois, un interese por parte das forzas e corpos de seguridade seguir afondando na formación, no, que eu creo que iso é algo básico e que tamén debe facerse, bueno, pois desde espacios de rigor. Tamén en 2025, pois, comezamos outra exposición. Non quere dicir que deixáramos pegadas, perdón, que deixáramos sin cancelas, que temos ese cariño inmenso e sigue por aí o seu recorrido, pero inauguramos Pegadas para un tempo novo. Daniela Fernández é a comisiona esta exposición, que é unha exposición a que podemos despois falar dela, pero que nos marca un pouco en que momento estamos. Creo, senón despois aí me corrixes. Teríamos moito interese en que se coñeceran os fondos que temos no Consello da Cultura Galega, porque é verdade que demos uns fondos importantes que recollen moi ben ese tempo chamado de transición, gracias á donación de moitas persoas. Que ocorre? Que cando sacamos adiante a exposición, collendo sobre todo esos 10 anos, 15 anos, bueno, se convirtió en unha exposición un pouco, eu digo, incómoda. Incómoda, sí. Incómoda. O sea, chegou ali a Universidade de Vigo, o edificio Redeiras, e, bueno, pues cando fomos a inaugurar estaba a Pobla aí un pouco esquinada, tuvimos que poñer un pouco máis central. Outro día se inaugurou en Santiago e tamén con moita xente, pero a xente que estaba ali la miraba así como, e estos? Porque non é que dá un paso máis, non? Nos mostra, bueno, como pois todo un colectivo ten que salir á rúa e sale á rúa, digamos, demandando esa visibilidade, os dereitos, como cando hai unha amnistía, non? No ano 77, pois nos olvidamos, non? De que os dereitos das persoas LGTBI, os dereitos por leis como vagos e maleantes son dereitos políticos, non? Aí non hai amnistía política. É dicir, eso, aborto e divorcio, nos olvidamos. Entón, claro, esta exposición, ahora a podes ver no Centro Sociocultural do Ensanche, nos pon diante dunha realidade clara, non? Porque trata a historia, non? E a memoria LGTBI en Galicia e no Estado español, e como, bueno, sigue sendo unha materia pendente coñecela, coñecer como se viviu, que cousas se fixo, como, cal eran as relacións. Bueno, eu creo que igual temos que ir pensando tamén en facer pois, unha unidade didáctica ou algo, non? Para poder traballala, porque tamén é certo que igual temos que dar pistas sobre esos materiais que aí están recollidos, pois as revistas, cartas, puntos de encontro, bueno, tamén as tintas Desviadas. as tintas desviadas, efectivamente, non? Como se analizou as novelas, como se analizou a literatura, dende que óptica se fixeron. Entón,
eso se inaugurou no 25 e ten a súa vida. E chegamos, xa, non me quero enrollar máis, ao Pensar con Orgullo 7, onde esa encomenda que collemos no 2024 de que pasa coa cultura, como podríamos mellorar, non, a incorporación desta perspectiva na creación, na programación, na mediación e na comunicación da diversidade sexual, ou se queremos facelo dende as persoas que colaboraron na elaboración desta guía que está en diseño do último informe. É certo que, por exemplo, esta é unha das noticias que saliu naquel momento, cando estábamos en ese 2024, no? O 69% dos actos e actividades sobre a diversidade sexual se concentran no mes de xuño. É dicir, casi solamente un 30% de actos. Nos intentamos que as exposicións, pois, por exemplo, a exposición de Pegadas se inaugurou en novembro. A guía esperamos poder presentar en outubro. E temos que ir dando o camiño cara estacionar, non, pois esa programación cultural. E a guía de boas prácticas para a programación de actividades culturais con perspectiva LGBT+, pois a vai a explicar agora Daniela. Fixemos dentro dunha comisión mixta coa Comisión de Identidades e Disidencias Sexuais e tamén con unha comisión, bueno, pois dende a sección de programación cultural. Pero non quero que vos olvidedes do noso fondo, non? Do fondo que temos no CEDIF, coas publicacións, con toda, digamos, que está digitalizado. Hai unha boa parte todavía que está en proceso de digitalización, que entredes e que podades disfrutar del, e sobre todo para a xente investigadora que saiba que hai toda unha historia por escribir, historia con mayúsculas. E eu quero especialmente, porque este é un peche de ciclo en todos os aspectos, dar as grazas ao Consello da Cultura Galega, a que abrira este espacio fai 8 anos, a que confiara neste proxecto de Pensar con Orgullo, no cal, fomos intentando facer diferentes patas de cousiñas, ao persoal do Consello da Cultura Galega, porque é un persoal que, aparte do seu traballo técnico, do seu facer, ten unha implicación emocional, unha implicación coa cultura galega, cos proxectos que aquí se desenvolven e sempre te fan sentir cómoda. Quero agradecerlle tamén ao CEDIF por a oportunidade que me deu de coñecer moitos materiais e poder coordinar todas estas accións e, sobre todo, aos compis da Comisión Temporal, eu sempre llamo técnica porque é unha T, pero non é unha comisión temporal de identidades e disidencias sexuais, que naceu fai 8 anos, en aquel momento con Marta Lois, a cal tamén lle mandamos dende aquí todo o cariño e os abrazos dese traballo compartido, e que hoxe os 4 que estamos aí somos os que estamos pertencendo a esta comisión temporal, porque, aprendimos moitas cosas juntos. Sempre decimos que o traballo colectivo, pero isto parece, que hai que decirlo así porque queda ben, non, que vas a decir, non, es que lo pensé sola. Non, nada se pensa só, eso sabemos, sabemos que o pensador de Rodin, ese que tuneábamos ao principio, non existe, que o pensamento sempre é un acto colectivo, sempre é un acto que necesita de moitas perspectivas, que necesita de axuda, que necesita de cooperación, que necesita tamén de espacios de encontro, non sei se a través de obradoiros de amigas ou non o teño claro, pero sí que necesita, o pensamento nunca históricamente foi un acto aillado. Isto é unha... creo que unha desas falacias que nos transmite el canon patriarcal de que hai señores que un día tuvieron unhas ideas maravillosas e todos os demás as vamos reproducindo, pero non é certo, se pasearon en outros, comentaron, dialogaron, o propio nacemento da filosofía é sempre un acto de diálogo, nunca é un acto de, de solipsismo intelectual. Entón, eu sí que quero acabar así, agradecendo a comisión os tempos de pensamento, non? Seguramente se podían ter feito, non sei se máis cousas, pero igual con outra perspectiva, pero non con tanta enerxía e con tantas ganas como as fixemos. Cremos que a cultura galega tiña certa obriga, non? Con unha parte invisibilizada e, además, que era unha parte super rica. É dicir, temos que quitarnos
moitísimos complexos, non? Cando vexamos, eu sempre digo, cando se nos di que solamente Barcelona, Madrid, Valencia, ese triángulo, falso, non? Está absolutamente falso. É dicir, a diversidade sexual pois non coñece de espazos nin de tempos, sino, bueno, de formas de vivir. E é un pouco o que quisemos facer a través destos 8 anos de pensar con orgullo, tentar que se abrira unha xanela aquí no Consello da Cultura Galega, onde xa están os fondos, e, bueno, e que se siga traballando e agardamos pois, que esa guía, que agora Daniela pois, vai a explicar, se chegue pois, a concellos, a administracións, a espazos de programación, a espazos de creación, onde se asuma que non é un engadido máis, non é un parche, non é un remendo, non é unha cuota, non é unha minoría, non é un colectivo, aunque usemos esas palabras para definilo, é unha parte máis dun todo que é a nosa realidade. E nada máis, hasta aquí. Grazas. Ben, eu despois desta intervención de Carmen teño que comezar tamén, como non, cos agradecementos por estes anos, non, coordinando a comisión, por estes traballos tan, bueno, inspiradores, por este grupo de xente que creo que ao final todas contribuímos e que fixemos cousas que nos inspiraron e creo que van quedar, non? Pois, sen dúbida, moitísimas grazas, Carme. E tamén, como non, grazas a esta casa. É unha honra facer todo isto no Consello. E é unha honra tamén, pois, contar con este persoal técnico que xa Carme agradeceu, pero que eu teño que reiterar, que sempre nos cuidou tanto, que nos facilitou tanto as cousas. Foi unha honra todo isto, poder traballar nisto. E, sen dúbida, pois, sigue sendo, non, estar aquí hoxe. Entón, ben, eu o que vou facer vou explicar o rascuño, o borrador da guía, porque como dixo Carme aínda se vai presentar en outubro, entón aínda non é un texto definitivo, ao longo do día tamén pois, iremos recollendo achegas, isto é un traballo que nunca remata. Chegamos ata aquí, ata esta guía despois de, como explico moi ben Carme, do foro, dese encargo do foro, dese encargo do sector cultural que participou de termos unha guía de boas prácticas para mellorar ese gap, esa fenda que tiñamos a hora de programar, a hora de poder vivir neste país sendo creadora do colectivo e con contidos que teñen que ver co colectivo. Chegamos á guía tamén despois dun proceso consultivo de investigación participativa no que colaboraron diferentes persoas, algunhas están hoxe falando nas mesas que imos ter despois, en a que nos dividimos en 3 seccións principais, non? Unha mesa de traballo de creadoras, unha mesa de traballo de comunicadoras e unha mesa de traballo de xestoras mediadoras. Estas 3 mesas de traballo estiveron de algún xeito coordinadas por persoas da comisión mixta que fixemos, que xuntaba tanto a nosa comisión de identidades e disidencias como xente do eido cultural, que tamén estará aquí hoxe, e do que vai sair este texto que se divide ou que se vai dividir en diferentes apartados. Para explicarvos un pouco a estrutura que vai a ter, o primeiro é falarmos do proceso, de que nos levou a guía, todo isto que vos estou contando, da metodoloxía que seguimos, das preguntas a través da cal organizamos a investigación participativa. Queremos facer tamén unha diagnose, de como é a situación cultural das creadoras, o sea, a situación persoal, laboral, das creadoras que traballan cunha perspectiva LGBT, como está a perspectiva LGBT na cultura do país, non? Esta diagnose non me vou centrar moito nela agora mesmo porque é unha cuestión que imos ver ao longo das seguintes mesas, imos ter unha mesa de creadores, de comunicadoras tamén e tamén de gestoras mediadoras, no que falaremos dela. Despois, parecíanos interesante contar na guía cun mapa, cunha cartografía de boas prácticas para que se recoñeza o que se está facendo ben, porque se están facendo moitas cousas ben. Non é isto algo que tamén repetimos noutros pensares con orgullos, que parece que só sinalamos
problemas, pero tamén temos que sinalar os avanzos, non? Valoralos, querelos, facelos nosos e contar con eles, non? E tamén queremos facer isto nesta guía, porque ao final unha boa práctica, unha iniciativa de referencia, algo que se faga ben, pode servir de inspiración para facer outras moitas cousas ben. Despois, que é do que me vou centrar aquí hoxe máis, son as recomendacións. Ao final, agora vou citar a Lucía al lado, porque unha das cousas da guía finalmente é un decálogo, non? É un decálogo de boas prácticas, pero é un decálogo que non ten que parecer un decálogo, e niso estamos, niso estamos. E despois, unha enquisa de autoavaliación, para que as persoas que de algún xeito están xestionando, programando a cultura, autoavalíen se están incluindo esta perspectiva, non? Dun xeito construtivo sempre, é a idea, non? Sermos construtivas. Entón, as recomendacións que vos traemos hoxe, xa vos digo, son un rascuño, son un borrador, están a ser traballadas aínda, pero basicamente decidimos coller 3 por mesa, 3 recomendacións xerais por cada unha das mesas, 3 das creadoras, 3 das comunicadoras e 3 das xestoras, e unha que nos pareceu que era transversal, que aparece en todo momento. Xa apareceu no foro, non? E despois aparece en todas as mesas. Agora entrarei despois. Entón, aquí traigo unha cita de Lucía, porque a verdade é que nos axudou moito a pensar este traballo e creo que define moi ben o que queremos facer, non? Esta guía está pensada como un decálogo que non sexa un decálogo, pero que sexa un decálogo. Un manual de boas prácticas práctico para olladas desadestradas nas realidades alleas. Por que alguén ia querer amosarse reticentemente o coñecemento, o respecto e a escoita de quen di coñecerme, respectarme e escoitarme? Isto é unha conversa tranquila na que eu diga que quero que me inclúas porque veño da exclusión e non me gustou, e ti digas que vale, que sí, que queres que che fale desa cuestión que compre ter en conta daqui en diante. Un espello que reflicta todas as caras ou ningunha. Un poder máis para quen xa ten o poder de outorgar cultura e toda a diversidade que esta inclúe. Un win-win. Bueno, non sei se imos chegar a algo tan completo, pero é a nosa idea, non? É a nosa idea con este decálogo. Comezando polo decálogo, a recomendación que atopamos transversal e que xa Carme de algún xeito dixo, é a idea de que o orgullo non sexa só no orgullo, non? De que o feito de estar orgullosas do que somos, do que facemos, desta perspectiva que as creadoras inclúen nas súas creacións, que non sexa como un apéndice ao final do libro, non? Que non sexa como algo únicamente propio dun mes, senón que sexa algo que saia de aí, que sexa transversal, que estea ao longo de todo o ano, e para iso é preciso que as institucións, as mediacións culturais, as xestións desestacionalicen, a palabra é complexa, desestacionalicen, non? As creacións. Ollo, porque estamos aquí tamén valorando o que supón o orgullo. De algún xeito, o orgullo danos traballo a moitas, danos traballo a moitas creadoras culturais con perspectiva LGBT. O orgullo, de feito, comezou sendo un día a nivel histórico e a día de hoxe é un mes, polo menos en Galiza, non? Polo menos neste país. Ao longo de todo o suño, e xa a principios de suño, xa se están celebrando cousas, xa se está dando visibilidade a moitas iniciativas, estáse saindo das cidades, cada día hai máis orgullos rurais, e iso queremoslo valorar, pero queremos facer un chamamento con esta guía a programar tamén fora dese mes, non? As creadoras teñen que vivir fora dese mes, evidentemente, todos os meses, non? Por iso en todas as mesas atopábamos esta reivindicación que, como digo, xa saiu no foro. Ben, se nos centramos na creación cultural, con perspectiva LGBT, unha das primeiras mesas, non? A mesa de creadoras, a idea xeral que saiu que se quere trasladar cara a fora e que eu creo que é pertinente dicilo, é a cuestión de que a cultura con perspectiva LGBT, tanto feita por persoas do colectivo como que introduza cuestións propias do colectivo, interesa a toda a sociedade no seu conxunto. Isto hai que repetilo, porque hai xente ou hai persoas responsables de programar estas cousas que pensan que non, que é unha cultura, que é unha cuestión moi de nicho, pero no fondo é un dereito da cidadanía toda coñecer a complexidade da sociedade na que vive, non? E polo tanto, dar voz aos colectivos LGBT non é unha cuestión só de cumprir con a minoría, senón que é unha cuestión de trasladar a unha maioría esa complexidade. Nese senso, o público galego non está menos interesado que outros, isto é unha cuestión que saiu na mesa que é importante reflectir, non está menos interesado que outros nesta cuestión da diversidade, nesta cuestión da LGBTI. E, polo tanto, pois, compre facer fincapé nesa idea, non? Dentro da creación cultural tamén saiu a idea de apostar en rede
por programacións inclusivas. Aquí teñen sentido as cartografías das que as falabas, boas prácticas, non? O feito de que existan catálogos, asendas, que poñan en contacto a persoas creadoras con persoas programadoras, con persoas comunicadoras, non? Que de algún xeito teñamos a man quen fai que e dese xeito pois sexa máis doado pois conectar coa xente e poder programar cuestións que teñan que ver con esta perspectiva LGBT. Tamén, dentro desta aposta por programacións inclusivas, tiña sentido, usai unhas mesas, o feito de aumentar a presencia do colectivo en xurados, en comisións, non de premios, en cuestións que teñen que ver coa propia programación, e revisar os criterios de subvencións públicas para excluir destas subvencións pois aqueles discursos LGBTI-fóbicos que aínda se poden atopar, non? Nalgúns deles, entón, isto víase como básico neste punto. A creación cultural dentro desta mesa tamén saiu a idea de que cultura é un espazo de encontro social, non? E non necesariamente ten que ser un ben de mercado, sobre todo a cultura que programa as propias institucións, non? Isto implica non deixarse levar só polo mainstream. Hoxe en día hai moita xente do colectivo e non só do colectivo, pois, de algún xeito indignada porque hai orgullos ou programacións con perspectiva LGBT no país no que non atopas a ninguén do país, porque se pensa que a xente non vai ir, non? No que só se traen grandes nomes de fora, e ben, creemos que temos que dar un paso máis e superar iso, valorar o que temos aquí, valorar tamén a creación cultural que se fai dende círculos menos mainstream, por dicirlo así, por usar esta palabra, non? E dar continuidade a iniciativas culturais comunitarias, independentes e situadas no país. Esta cuestión do situado tamén aparece despois nas comunicadoras e nas programadoras, como veremos. E para isto, unha das ideas principais era construirmos novos espazos, non? Novos espazos que tiñan o nome, nas mesas saíron como terceiros espazos, como lugares nos que non manda a institución, non? Nos que hai un encontro entre creadoras, entre públicos, entre programadoras, ben, nos que se pode, de algún xeito, dar pé a outro tipo de producións. Centramos, bueno, estou indo rápido, a idea, xa vos digo, era de algún xeito facer un repaso. Centramos nas recomendacións que saen da mesa de comunicación. A primeira que sae é a idea de comunicar dun xeito autocrítico. Isto está pensado para a xente que de algún xeito transmite, non, as programacións. Aquí incidimos en que a comunicación que se fai sobre a cultura tamén construe imaginarios, non? Tamén axuda a moldear a percepción social que existe sobre a diversidade LGBT, que existe sobre o colectivo e que, polo tanto, pois é preciso revisar o que se di, revisar como se di, non? Evitar estereotipos, evitar representacións superficiais. Todo isto parece que non, pero a día de hoxe aínda sigue, non? Hai que darlle unha voltiña porque ao final construímos en conxunto tentando afastarnos destes estereotipos, de algún xeito. Dentro da comunicación tamén saía a idea de representar a diversidade, de representar o colectivo máis alá do simbólico, non? Claro, a diversidade ao final debe formar parte da comunicación habitual, non só das campañas de orgullo. Isto de novo collo desestacionalizar, pero dende a idea das comunicadoras. Non ten que estar constantemente, ten que ser parte do libro, parte do todo, e non un apéndice ao final. E as persoas representadas aquí deben ter voz, deben participar no relato, deben aportar nel de algún sitio. Débeselles consultar, non debe ser aberto para elas tamén. E as persoas que comunican, pois, deben formarse e deben revisarse a hora de facelo. A formación tamén é unha cuestión que aparece de xeito transversal, non? Moitas veces, cando se identifican os eidos que se atopan dentro destes procesos, bueno, que as persoas responsables non están formadas, e non é tan difícil formarse, non? Esta guía, de feito, preséntase tamén como unha especie de formación rápida e quere axudar a acabar con esas eivas. Dentro da comunicación, tamén a idea de comunicar a diversidade, non, con continuidade e valorar a capacidade de rectificación, a capacidade de identificar os erros e rectificalos. Moitas veces, cando temos, eu levome isto, cando temos actividades culturais ou de pensamento que teñen que ver co colectivo, hai moita xente que mellor ten preguntas ou ten iniciativas e non as desenvolve por medo ao erro. Nos animamos a superar ese medo ao erro e entender que, bueno, que
pódense cometer erros, pero é importante que iso non anule as iniciativas, ese medo a cometer erros, que sempre se poden rectificar de algún xeito, non? Sí, tamén animamos as institucións a que fagan autoavaliacións, non? Autoavaliacións. Esta guía vai presentar, como dixen, un test de autoavaliación, que vou presentar tamén agora despois, e a comunicar de xeito situado, facelo en galego, respetar a nosa lingua, non? Recuperar referentes propios, porque moitas veces, como acontece tamén a hora de crear grandes orgullos mainstream, parece que os referentes casi sempre son de fora, non? Cantas veces falamos de Stonewall e non falamos de Vigo no 81, e a non descuidar o rural e as provincias interiores, porque atopamos tamén unha das eivas que en Lugo, máis aínda que en Lugo e en Ourense, parecía que eran como dúas velocidades diferentes as provincias atlánticas a hora de falarmos de cuestións programadas tendo en conta a perspectiva da diversidade, non? Sí, faltaba e falla moito aínda por construir nestas dúas provincias, e creo que é importante que nas institucións públicas isto non se esqueza, se teña en conta, superar esa fenda. Xa se pasamos á mesa de programación, non? Tamén chamada mesa de xestión e mediación cultural, tiñamos esta idea de que a diversidade ao final non é un apéndice ao final, sino que fai parte do todo. Temos que pensar isto como algo estructural. Isto xa estaba tamén na idea das comunicadoras, pero aquí dende a programación e a mediación. Ten que estar presente en todo o proceso de mediación. E, polo tanto, pois ten que ser un criterio estable a hora de programar, a hora de financiar a cultura e a hora de avaliala tamén. E aquí tamén había unha reivindicación interesante, e era que daba a sensación, e isto é unha cuestión máis de diagnose que sairá hoxe nas mesas, pero que é importante dicirla para entender a recomendación, que é que parece que cando se programan cuestións relativas á diversidade sexual e de xénero, sempre é unha cuestión propia das áreas de igualdade, non? Tanto de concellos, como de xunta, o mellor, como de calquera institución. Había un chamado para que foran as áreas de culturas que se implicaran nisto, para que esta cuestión fora unha cuestión transversal da cultura, non? E non só un apéndice, de novo, perdoade por usar moito esta estructura, pero creo que reflicte moi ben do que estamos falando, que se mete en igualdade para facer check e xa está. Non, mentras teñamos iso, non imos contar coa perspectiva LGBT como parte dese todo, como parte desa estructura que dende o primeiro momento estamos reivindicando que sexa. Non? Con el problema orzamentario que Claro. se implique. Das conta, porque igualdade esa sempre ten os orzamentos máis pequenos, nada comparable a cultura en calquer espacio onde asunta a calquer concello, e se, digamos, vas a programar culturalmente desde un área que xa non ten orzamentos. Claro. E que ademais, iso tamén é o que leva a que se estacionalice todo moito, non? Porque hai que facer check nas grandes datas, e nos valoramos ese check nas grandes datas, pero pensamos que o que precisamos agora é pasar diso a entender este tipo de creacións, este tipo de programacións como parte do todo, non? Porque, como xa dixemos, a sociedade galega non está menos interesada aquí nisto co resto, non é un presuizo, é un preconceito iso. Temos que valorar o traballo das creadoras a hora de programar, dende as institucións ou dende quen programe, non? Hai que remunerar de xeito digno a todos por igual. Xa algunhas creadoras nos teñen comentado de actividades nas que ven xente coñecida de fora e a xente menos coñecida do país non cobra menos que a xente máis coñecida de fora cando está facendo o mesmo traballo. Bueno, iso tamén é unha fenda aí. Evitar a toda costa o pago en visibilidade, iso é unha mala práctica, non? Isto é unha guía de boas prácticas que ten que sinalar esas malas prácticas tamén. Entón, creo que temos que deixar esa cuestión no pasado, aínda hai moitas creadoras que puñan iso en riba da mesa, e dentro da programación tamén saiu, non? E cuidar o procedimento, cuidar a comunicación, os espazos, o uso do nome social en artistas trans, isto tamén é interesante telo en conta, non? E ao final todo isto, pois, valorar este traballo a hora de programar como creadoras que son, non? Como profesionais. E a recomendación final da programación é facelo de xeito situado. Isto xa estaba en comunicación, pero agora de novo digo como estamos falando en programación, non? Facelo alén das grandes cidades, non? E aquí, pois, destacamos iniciativas de referencia que xa o fan, como pode ser o Ponte Farruca, como pode ser o Agrocuiro, como pode ser os Orgullos Rurais, que están facendo cada día máis en vilas e cidades medias, non? E con isto, pois, promover a participación da comunidade no que se programa. É difícil isto, non?
Hai diferentes propostas que estarán na guía de como facelo, xa falamos antes dos terceiros espazos, pero é interesante que o que se fai, de algún xeito, teña impacto tamén na comunidade, que axude a construir discurso. E que os proxectos, de algún xeito, teñan capacidade de continuidade e tamén vontade de autoavaliación, non? Non co interese de fustigarse, senón co interese de mellorar, que é o que se pretende con esta guía. É por iso polo que incluímos unha autoavaliación tamén na guía, que tamén está en construción, e que tamén quero traer unha cita a unha persoa que estaba nas mesas, como era o Ravelo, que había como un test como os da Superpop para avaliar se estamos facendo unha programación diversa para asegurar que as propias institucións que deben velar por garantir os dereitos por falta de información non caen precisamente en excluir a poboación vulnerável. Non? Parecíanos que esta cita recollía moi ben o que se pretende con esta avaliación, autoavaliación. Que xa vos digo, está en construción, pero que vai xirar ao redor dunha serie de preguntas. Non? Quen aparece de xeito recurrente nas programacións, quen non aparece nunca, en que meses se programa a diversidade, en que espazos aparece, que recursos ten, quen decidiu a selección de contidos, quen decidiu o relato, participan as persoas das que se está falando nese relato, que propostas do territorio próximo quedaron fora e que condicións materiais fan posible ou dificultan a participación. Bueno, isto xa vos digo, a idea é facermos un test como os da Superpop que está en construción, aquí co meu compañeiro Quique, porque non sei se o dixen, Quique, pero isto é un traballo de redacción que estamos facendo Quique máis eu, non? E ben, que xa vos digo que traemos o seu un borrador, pero a idea é que sexa un documento o máis útil posible para quen programa, que achegue ideas novas e que axude a superar esa fenda que de algún xeito temos e ben, que a igualdade ao final non é unha conquista estable, é algo que temos que ir pulando entre todas e todes, non? E pensamos que isto pode axudarnos nese camiño colectivo. Entón, pois nada, hoxe ao longo do día iremos penetrando máis esta cuestión. Moitas grazas. Ainda que vamos un pouco mal de tempo, non sei se tedes algunha cuestión, pregunta, comentario rápido. Todo clarísimo. Bueno, pues entonces casi, ¿no? Damos paso al siguiente y deixamos as cuestións pues, para cada unha das mesas en concreto. Pois falamos aí Haces presentación. Non, a verdade que non, só traio aí a escoitas unha cousiña. Pois xa damos paso á seguinte mesa. Como vedes, esta é unha mesa que nos antes de comenzar coas mesas concretas de como nos explicou perfectamente Daniela, do que forma parte desa guía, sí que queríamos unha panorámica xeral, non? Bueno, de que ocorre coa perspectiva LGBT máis na cultura galega, non? E que mellor persoa que Carlos Callón. Creo que de sobra coñecido, amigo, participante na Comisión Temporal de Identidades e Disidencias Sexuais, profesor de Lingua Portuguesa no San Clemente, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, doutor, membro de honra. Tengo aquí o currículum, iso que lo reduciu, pero que sería extensísimo, non? Tamén xa pola normación lingüística, pulando sempre pola visibilidade, pola vida do galego, non? Pola presencia do galego, pero tamén, non? Pois sempre mostrando esa continuidade que existe na cultura galega, que é o que nos vai a falar hoxe, non? Desde o seu libro Amigos e Sodomitas do 2012 hasta, bueno, pois este libro que eu
non sei cantas presentacións levas, pero, a ver, debe ser unha por día, máis ou menos, ou dous por día, é dicir, xa non te queda curruncho do país donde, bueno, pois, donde non estés, non? Onde que eu creo que vidas, historias, na Idade Media, que vai máis alá da Idade Media, porque dá, bueno, permite pensalo en esa continuidade histórica, creo que debe ser un dos libros máis presentados da historia dos libros en xeral e dos libros de Xerais en concreto, non? É verdade que e además non solamente no orgullo, sino que efectivamente te están chamando, neste mesa debes facer 3 veces ao día, pero durante todo o ano, e que é un libro además, bueno, que moi utilizado, que sei que, bueno, non vamos a decir que é un libro fácil, non vou a decir eu que o levo ao instituto porque, o sea, vos mentiría, pero sí que abre, non, pois un espacio de reflexión, eu creo que é un espacio que solamente o que queríamos cando comenzamos no Consello da Cultura Galega, de investigación, para que máis xente moza, pois, se enganche a investigación, vexa que hai que coller, bueno, pois, diferentes camiños que quedaron ocultos, non? Sei que en breve tes outro novo libro aí, non? Que é Amor e odio e a ignorancia, un escrito sobre unha reflexión psicoanalítica que, bueno, isto sí que nos vai a traer, non? Interesante, non? Esa reflexión sobre o desexo, o amor, non? E dende esa perspectiva, non? Da psicanálise. E eu sei un pouco que cando estábamos diseñando as jornadas, Carlos non quería, e dixemos, pero a ver, que é mellor que a ti para facernos un marco, non, desa continuidade na cultura galega a respecto deste tema que estamos os abordando. E o título que nos deu é magnífico, non? Que eu creo que o que está á vista e non se ve. É dicir, o que está sempre presente e estamos constantemente... Supongo que este título ten moito que ver coa psicanálise, non? Aquelo que deixamos, non, na profundidade e o que emerxe. Entonces, bueno, pois a verdade é que é un placer e aquí vamos a aprender. Ben, moi bo día, para mí é unha alegría imensa poder estar aquí convosco, con estas voses tan ilustradas, tan traballadoras, non? As que estades aquí físicamente, non? Que é xente suficiente para iniciar unha revolución. A revolución cubana comezou con menos persoas que as que estamos aquí hoxe. E despois, en fin, toda a xente tamén que nos vai estar vendo agora e despois que nos van seguir vendo nas grabacións. Eu tamén teño que agradecer especialmente, Carme, por non só polo teus liñas de pensamento, senón por todo o que tes sachado. Este Pensar con Orgullo tamén finaliza en parte unha etapa túa, e tamén hai que recoñecer que hai cousas que se fan porque hai persoas que turran para que se fagan, non? Entón, nese sentido, tamén nesta fase, pois todo o agradecemento por todo o que tes turrado, tes xestionado, tes negociado, tes, en fin, que todas as cousas que están na sala de máquinas e non se ven, mas fan posible que o barco avance, non? Entón, quero tamén reiterar e subliñar o meu agradecemento. En fin, começo vou ler aí unhas paxiniñas con efectivamente ese título tan psicanalítico, non? Digo que está á vista e non se ve, o saber que non se sabe, que diría tamén Lacan, e vou alá con elas. Falamos moitas veces que a historia da diversidade afectiva e sexual é a deliberada e continua falsificación das fontes históricas. Shakespeare escribiu sonetos para unha amada e para un amado, mas as traducións mudaron de cote os pronomes cando se trataban da relación homo. A min o que máis me dói, claro, é nas traducións ao galego, non? Que por moitos premios que levasen, non son, aparte de ser homófobas, académicamente non son defendíveis. O mesmo lle aconteceu a Miguel Ángelo, neste caso exclusivamente encamiñados a un mozo, a Safo, a Catulo, a un bo feixe de poemas do trovadorismo galego-portugués e a un desacougante e extensísimo etcétera. Como se fose unha chuva de destrusión sobre Sodoma, o agochamento dos indicios e as probas destes ángulos da diversidade humana é unha constante desde o momento en que se considerou que había que santificar a idealizada heterosexualidade normativa como a única sexualidade válida e aceptável. Así, é habitual que moitas investigadoras e investigadores terminen por levar unha sorpresa cando se debruxan sobre o seu obxecto de estudo e ven que di ali o que en ningún momento lle advertiron que podía dicir.
Abre o libro e dis, a min isto non mo contaran. Será que non estou entendendo ben, non? Isto repítese unha vez e outra. O grande historiador John Boswell non esperaba encontrar, por exemplo, un corpus tan grande de matrimonios entre homes na Europa premoderna, como os que de feito se abriron perante os seus ollos. Aí os estaban, un após outro, sepultados nos arquivos, deslavasados, desatendidos, mas ao facelos emerxer e deixalos falar, terminaban por gritar moi alto. Polo menos, para quen os quixese ouvir e escoitar, iso é verdade. Mas hoxe non quero determe no apagamento, senón nunha perspectiva que me resulta máis fascinante. O que está á vista de todo o mundo, e mesmo así, non se repara, non se ve. É un pouco como na célebre historia de Edgar Allan Poe, A carta roubada. Buscábase a misiva comprometedora e mesmo a policía realizou rexistros minuciosos para conseguila. Onde a puido localizar o sagaz detective Dupin? Xa o sabedes, en ningún lugar rebuscado, senón tan á vista que pasaba desapercibida. Xa que citei a John Boswell, continuo con el. Publicou a súa robusta investigación en 1994. Recibiu aplausos de parte da crítica e un interesante e frutífero debate por parte doutra. Eu, por exemplo, no Debidas a historias LGBT da Idade Media, lamento os insultos. O debate, benvido sexa. O problema é que non hai debate. Non houbo nin unha soa reseña crítica. Benvida sexa. Non que chegue que diga, pois, Carlos está o callón, ou como queiran, non cos insultos que escoitaba nas redes sociais. Vaya, Carlos Manuel Callón, como queiran nese sentido. Pois aí non está ben porque este documento é que, moi ben, debatan. Onde está o debate? Non? Mas, no caso do libro de Boswell, houve un interesante e frutífero debate sobre as súas conclusións. Aí figura neste libro, por exemplo, a unión entre homes que se deu entre Pedro Díaz e Munio Bandilas en Rerís de Veiga o 16 de abril de 1061, que eu recollín despois, analisei coas novas ferramentas que dos nosos tempos e divulguei. Cada vez que eu o contaba, sentíase que era a primeira, porque estas pesquisas non se inseriron dentro da formación académica. Penso tamén como isto pode acontecer en exemplos da literatura galega como Fermín Bousabrei. Algúns dos poderosos poemas que contén no libro Seitura non son comprensíveis se non colocas antes o foco de que o seu autor foi expedientado e perdeu o seu posto de traballo como xuís por, cito o documento, homosexualismo. Como Caravaggio ou Pasolini, Bousa sabía que unha escena sagrada pode ser o máis acertado espello para expresar a violencia interior, a homofobia interior. El, que fora vítima de coplas homófobas que circularan por Pontevedra, que durante anos viviu un multiplicado exilio interior polo abandono de moitos dos seus amigos e que vagou durante un tempo nestas rúas de Santiago de Compostela como se cargase nas mans o sino dun leproso, expresaba con esta forza. Se cadra un día en ti, como nun soño, mergullo meu extraña e vaga historia, que ainda estás por contar en verso antigo, Deus sabe en que farándole remota. Que ollos remedarán o meu fasquío. O meu nome surtirá de cales gorxas. Que verbas eu direi que non se esquesan naqueles peitos e naquelas bocas. Quizais exemplo para seguir nalgures vivirei nun castelo ou nunha cova, cuberto de paixóns e de desexos, preada ben para corvos, ben para pombas. Serei tirano como un rei antergo ou triste como un deus de fexa morta, que veus lle botarán o meu espírito e que feixes de luces ou de sombras. Que corazón me pintarán soberbo e cales mañas me darán traidoras. Dos beisos dos poetas moribundos, que versos sairán á miña conta. Se cadra un día en ti como nun verse, volvo a vivir extraña e vaga historia. E a según quen che cante, aí si serei. Dor para santos, risa para idiotas. Este poema, que para min é un dos mellores da literatura galega do século XX, sendo como é moi fecunda en grandes versos, está escrito entre liñas. No entanto, cando temos a chave e vemos outros textos do mesmo autor, preguntámonos como é que non se podía ver. Unhas décadas antes, no seu título máis luminoso, Na Osenlleira, falaba do seu desexo de poder pousar eternamente, alma con alma, cun amigo claro.
pousar eternamente alma con alma cun amigo claro. Vou determe agora noutros dous exemplos desta situación no ámbito concreto da literatura galega, mas en espazos que saen con forza das páxinas dos libros e reverberan no conxunto das nosas dinámicas culturais e sociais. Principiemos, temos que principiar pola fascinante literatura medieval. Como sabedes, xa o comentou tamén Carme, dediquei un feixe de anos a investigar sobre a cuestión. Como é un coñecemento que estaba moi fragmentado e silenciado, para moitas persoas as descobertas que sistematicei e trouxen á tona son distorsións tendenciosas. O heterosexismo e as dinámicas internas do poder institucional son máis fortes que a documentación e que o rigor académico. Son máis fortes, é así, mas entran do lado do que Lacan chamou o discurso do amo e non se preocupan pola verdade senón como semblante. Vou por unha ilustración moi clara. Un dos maiores especialistas sobre o noso trovadorismo é o italiano Giuseppe Tabani. Polos anos que lle dedicou á materia e pola altura dos seus traballos, foi nomeado doutor honoris causa da Universidade de Santiago de Compostela e académico de honra da Real Academia Galega. Escribiu moitos artigos e libros, e dentre eles o título referencial é a súa monografía de título transparente, a poesía lírica galego-portuguesa. Poderán concordar ou discordar con algunhas páxinas ou parágrafos, mas ninguén con interese na materia pode deixar de ler este volume. Con certeza, todas as persoas especialistas téñeno subliñadísimo, tipo composites, con diferentes, no, con diferentes cores, nas súas bibliotecas particulares. Tabani é serio, Tabani é sólido. Non é infalíbel, con certeza, como non é ningún ser humano, mas cando defende unha conclusión, faino despois dun proceso sólido de lecturas e de razoamentos. Por iso é moi importante que el deixase escrito e mantivese nas diferentes reedicións do libro que existe un cantar amatorio atribuído ao fidalgo Rodrigo Anes de Vasconcelos, cuxo primeiro sentido é que sexa unha relación entre dous homes. Di así. Clasificada polos editores entre as cantigas de amor, é unha mestura curiosa dos dous xéneros, amigo e amor, e podería ser interpretada como unha cantiga de amor homosexual, ou ben como un diálogo entre unha muller que afirmaría «Coita sofremos, eu por vos amigo e vos por mí», e o poeta que respondería «Non sei, de eu por vasalo e vos por señor, de nos cual sofre máis coita de amor». Como pode ser, aquí terminou a cita, Perso Rajoy, fin de la cita, como pode ser que formule como primeira hipótese que sexa unha cantiga de amor homosexual, mais os subliñados de especialistas pulasen estas palabras e fixesen o silencio. Os silencios costuman falar. Moitas veces os silencios, de feito, gritan. A hipótese de Tabani está á vista, ben clariña baixo o sol, mas preferiuse agochar a cabeza na terra, para quen non quere non hai forma. E como neste tipo de situacións adoita non querer verse en ningunha das ocasións que se asevera, cada vez que se escoite, parece de novo unha novidade. Sempre é unha eterna primeira vez. Pódense abrir varias interpretacións a este poema. Leo vos aí a primeira estrofa, e vos ler todo, mas aquestas coitas que desofrerei, meu amigo, moitas e graves son, e vos moi grave, hai gran sazón, coitas sofredes, e porén non sei, de eu por vasalo e vos por señor, de nos cual sofre máis coita de amor. Reparades, fala para un amigo, meu amigo, e el di que é un vasalo. É un vasalo, cal é a coita de amor, non? E pódense abrir varias interpretacións. E tal vez nunca sexamos capaces de discernir ningunha por completo. De feito, non acontece iso só no ámbito LGBT. Algúns esforzos por dar unha única interpretación válida responden máis ás loitas do campo académico que a debates na procura do coñecemento. Eu son catedrático e, por tanto, o que eu penso... Mire, vostede catedrático, vimos coitalo con atención, mas ten que fundamentar a súa lectura. Non, porque, claro, senón... acontece moitas veces neste tipo de cuestións que eu penso que tamén podría ser, moi ben, a interpretación pode ser eterna, porque podes darlle 1000 sentidos a todo. O que acontece é que tens que fundamentar. E despois, hai algo que temos que recoñecer. Non temos forma, non hai máquina do tempo para irmos preguntar se a mosiña, a pequena Penélope que choraba nas ondas do mar de Vigo, se en realidade existiu ou non existiu. A ninguén se lle ocorre. Pois en realidade Martín Codas era un soño que tivo... Que sabemos, non? Sabemos que o escribiu, e co que escribiu, non? O que é extraño, que non se fai nuns ámbitos, porque sería disparatado, que se chega a facer
noutros ámbitos, non? Por motivos, de novo, extraacadémicos. Outro exemplo con que quero traballar é sobre unha das nosas figuras máis icónicas e centrais, que moitas veces funciona como unha epítome de Galiza, Rosalía de Castro. Fago aí, perdón, antes disto sí que saltei aí unha parte que quería dicir sobre a cantiga medieval, que compre que fique nítido na cantiga medieval que negar a hipótese da ligación amatoria entre dous homes como unha das posibilidades non ten sustento rigoroso coas informacións e as técnicas que posuímos. Non é nin pode ser a única lectura, mas non ten ningunha base, subliño con toda a énfase necesaria, non ten ningunha base excluíla, e aínda ten alicerces máis fracos obviar que se colocou esta posibilidade en riba da mesa. Imos agora con Rosalía. O outro exemplo con que quero traballar é sobre unha das nosas figuras máis icónicas e centrais, que moitas veces funciona como un epítome de Galiza. Xa fixen un spoiler. Rosalía de Castro. Ser tan icónica dunha nación negada ten inmensas potencialidades. A musa dos povos, por exemplo, que anunciou curros, non do pobo, senón dos povos, de todos os povos oprimidos. Mas supón tamén peaxes moi caras para pagar. Entre todas elas, está de desconsiderala como unha persoa con ideas políticas, e vaya se as tiña, non? A Emilia Pardo Bazán estaba bastante incómoda, non? Co empeño de Rosalía de sempre falar da patria, a patria, a patria, a patria galega, non? E tamén, isto é importante, como ser sexuado. É evidentísimo que para ela a cuestión da satisfacción sexual estaba nun primeiro plano, vital, e de preocupación intelectual. Imaginade agora que entrasen nesta sala 200 persoas con pedras nas mans, ameazando que non las van lanzar. Como vos sentiríades? Pois iso aconteceu coa imprenta que publicaba textos de Rosalía de Castro en Lugo. No ano 1864, 200 seminaristas percorren a cidade das murallas con pedras nas mans e cando chegan ao prelo de Soto Freire ameazan con lanzalas a próxima vez. Algúnas fontes din que quebraron todos os vidros, que non deixaron a xanela inteira, mas non hai certeza. Outras din que ameazaron e que non chegaron a soltalos. En calquera caso, impón. Impón. Era para evitar que publicase Rosalía un texto crítico sobre os mozos que se preparaban para seren curas. Esas páxinas están hoxe perdidas. No ámbito sexual, causou unha polémica fortísima cando en 1881 publicou un artigo sobre o costume da prostitución hospitalaria. Ela dicía que en algúns lugares da costa galega, cando chegaba un mariñeiro que levaba tempo sen tocar terra, tiña o dereito a dormir durante unha noite cunha muller, mesmo que estivese casada, e se enteren despois ese mariñeiro e esa muller máis continuidade co vínculo. Ese artigo conservámoslo. Existise a tradición ou fose unha fantasía sexual da escritora, o caso é que escribila supuxo unha nova polémica, neste caso cunha incidencia social e cun efecto emocional devastador para Rosalía. Mas imos agora ao punto concreto que hoxe nos convoca. Nas obras desta fora de serie da literatura vese con frecuencia a comprensión da diversidade afectiva e sexual sen que chegase, que saibamos polo menos, a crear controversia. Léase, por exemplo, El caballero de las botas azules, ese portento revolucionario que viu a luz en 1867. Aí aparece unha persoa andróxina, descrita como un marimacho, que se defende dos ataques que recibe. Todo lo que ha sido hecho es bueno. Tendrá su contra e su pro, como todas as cosas. E que di que foi enxendrado pola dúbida e parido polo desexo. Está en negro sobre branco na obra de Rosalía e, ademais, o investigador Francisco Rodríguez chamou a atención sobre iso hai 4 décadas. Até onde eu sei, nunca foi rebatido. Cito de novo algunhas palabras de quen estudou e non presenta opinións ou impresións, senón hipóteses sólidas. Estas palabras publicáronse en 1986, hai 40 anos. Di: é o único poeta de todo o século XIX na península que enfrentou o problema do inefábel, do que até entón non se tiña comunicado, non por inaprensível ou etéreo, senón por medo á censura, por autocensura. É o maior esforzo que se ten realizado por prestar palabras que vinculen a existencia, isto é, que fagan posível o existir afectado pola falsa consciencia. Neste aspecto, a homofilia, a homosexualidade, está presente na obra de Rosalía de Castro como tendencia da humanidade e como sentimento de terror a carón da moral xudeocristiá.
Hai poemas que son interpretáveis. Hai un bo feixe de poemas que podes interpretar de varias formas, non? O a inefabilidade do desexo feminino, ten ese poema maravilloso de Santa Escolástica, non? Onde aproveita un poema onde di que detesta Santiago de Compostela. Ela chega, se a trouxésemos agora de volta, explicaríamos o que é un aeroporto, claro, primeiro. Mas ela, ao saber que é aeroporto Santiago de Compostela, Rosalía de Castro dirá, buf, ela nese poema di, algo hai en ti, falando de Santiago de Compostela, algo hai en ti que apaga el entusiasmo. que, mas nese poema, ao final, termina reconciliándose coa vida cando sente que os amores sen nome, os amores sen nome. Os amores sen nome, cando os ve? Cando se encontra coa figura de Santa Escolástica, unha mística, un rostro de éxtase, as místicas a éxtase, o orgasmo, non? E di, isto é, non? Debe haber, hai beleza, hai arte, hai poesía, por tanto, se esta señora existe, hai Deus, non? É o que vi no poema. Aínda se pode interpretar de varias formas ese poema, sí, mas hai unha que, en fin, que salta. No entanto, habraia tamén que fosen impresos nun libro moi coñecido, moi divulgado, en cantas casas galegas non está, mas que lles acontece como coa carta roubada da historia de Allan Poe. Un poema que merece unha canción. Chisco yo alguén do público. Reparemos na andamiaxe que utiliza de Castro nun destes versos máis explícitos do libro Cantares Gallegos. Soubo aproveitarse da relixiosidade que escoitaba no pobo, tan afastada da que predicaban os seminaristas e os padres, para incorporar á súa literatura. Se fixermos unha viaxe rápida polo cancioneiro tradicional galego, veremos que Santa María de Entrimo toca os sinos. A Virxe do Xurés garda un cadeado, nin máis nin menos, que no seu seo. A Virxe da Peneda danlle ataques de riso. San Xusto de Fraga preocúpase por casar as vellas. San Bartolomeu é un pretendente a conquistar, que aspiran a ligar con el. San Breixo de Barro serve para encontrar mozos namoradeiros. Santo Amaro de Oire é criado no lameiro. Santa Olalla pode chegar a bater nas costas, aínda con forza. San Xulián é taberneiro. E a San Breixo, os homes pídenlle no noso cancioneiro tradicional, sen moito disimulo, forza no pau. O santoral baixaba dos altares e humanizábase, mesmo nas paixóns máis mundanas, o que facilitou que a escritora, ao recrear versos populares con estes motivos, esta escritora que dividiu as augas da literatura galega, pois tamén conseguise así facer pasar mensaxes como polisóns en tempos de complexas censuras civis ou eclesiásticas. Faino tamén co poema de San Antonio Bendito, dádeme un home, anque me mate, anque me esfole. Ela colle o poema, reviravolta e pasa a explicar a dominación das mulleres, non? Ou seja, non é algo que faga nun caso concreto, faino en varias ocasións. Non nos extrañemos, pois, coa peculiar Santa Margarida que evoca. A artista parte dunha bucólica copra tradicional e devocional e desenvolve desde aí unha glosa perspicaz. Formula a paixón sensual en chave relixiosa para así poder disila. Moitas persoas leron os cantares, e tamén este poema, mas nin se decataron da dinamita. Unha vez que a percibes non podes deixar de escoitar a explosión. Ese é o paradoxo. O texto non está agochado, lonxe á vista de todo o mundo, en bibliotecas públicas escolares, en bibliotecas das casas, e, no entanto, non se ve. Quen, con ollos na cara, pode negar a forza lésbica que nela niña, dunha forma tan explícita que mesmo nos deixa coa boca aberta. A voz poética é unha muller que afirma vivir namorada de Santa Margarida, obcecada con fervore pola súa beleza de excepción. As metáforas da excitación e do orgasmo están lonxe de ser sutís. Nin se abriu ningunha rosa, manantial que mel derrama, pura fonte de tenrura. A incapacidade sistémica de imaginar unha relación sexual e afectiva entre dúas mulleres permitiu que este texto chegase ao prelo. Aí non houbo seminaristas, por exemplo, con pedras nas mans. Non houbo persoas escribindo artigos dicindo isto non pode ser, que vergoña, debería rehabilitarse ante Galiza por falar de... Non. Un poema semellante entre dous homes non sería tolerável. Non superaría ningunha barreira. Fronte ao que chama o prazer vano, que é unha idea que aparece moito en Rosalía para referirse ás relacións heterosexuais, sempre fracasadas, tanto nos seus poemas como na súa obra narrativa, a moza que se expresa nos versos suspira por unha convivencia plena, unha fusión emocional con quen considera o canon da beleza feminina, como adoraba as santas,
Santa Escolástica, Santa Margarida, deixaría todo atrás para poder xunta a ti vivir segura, onde a ti lonxe do mundo. Ese é o soño que no século XIX ecoa tamén en diarios e proxectos de vida de mulleres que se amaron e desexaron. Poderense refuxiar unha na outra, xuntas, seguras, felices. Deixádeme, en fin, que finalice con ese canto lésbico que Rosalía lanzou como garrafo a mar no ano 1863 e que hoxe recollemos e temos que distribuir por todos os recantos. O poema di así: Miña Santa Margarida, con quen chei de comparare? Como a ti non vin ningunha nin na terra nin no mare. Como a ti, Santa bendita, tan garrida e tan preciosa, nin brillou ningunha estrela, nin se abriu ningunha rosa. Nin luceiro, nin diamante, nin luiña transparente, luz verteu máis cariñosa que o teu rostro relucente. Nin as flores do xelmendro, nin a rosa purpurina, nin as neves da montaña, nin fulgor da mañansiña, nin alegre sol dourado, nin corrente de auga pura, miña Santa Margarida, xa semella en fermosura. Con quen tei de comparare, miña Santa Margarida, se ti fun xanxel de amore, polos anxos escollida. Só a Virxe máis fermosa que és ti, bendita Santa, e o teu rostro pelegrino, o temido demo espanta. De ti vivo namorada. En ti penso con fervore, que eu sei que che contente este puro e santo amore. Quen puidera xunta a ti vivir segura, manantial que mel derrama, pura fonte de tenrura. Onde a ti, lonxe do mundo, tan feliz me acobexara, quen xamais o prazer vano este meu mirar tornara, que no monte onde a ti moras, tan bon aire se respira, que o que máis do mundo foxe, só alí por Dios suspira. Viva Rosalía de Castro! Bueno, es que no podemos decir nada. Estamos así, en éxtasis. No sé si hay alguna pregunta. Na de Santa comentario. Escolástica. Sí, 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 exactamente. Sí, hay pregunta. É todo o que nos conta. Eu creo que non é a primeira vez que te escoito falar de Rosalía así, e sempre adoro igual. Eu quería che preguntar, é difícil ou atopas dificultades para divulgar esta faceta de Rosalía? Non sei se me explico coa Sí, pregunta, sí, é sí. moi sinxela e directa. Porque creo que non se coñece abondo e debería coñecerse máis, non? Pero claro, se callar sigue acontecendo iso que ti ben viches a hora de traducir os nosos textos do pasado, non? Que hai unha ocultación consciente, se callar no 2026 aínda mantemos esa ocultación consciente de certas cousas, non? Si, ando aí cun proxectiño, tantas cousas, non máis que se titularía Rosalía LGBT. A ver se van pensar tamén que é pola talentosa cantante catalá. Mais, si, porque de alguna forma tamén partindo das traballos de Francisco Rodríguez e depois algunha achega así un pouquiño diferente, pois facer unha breve explicación, un pouquiño como fixen aquí, con algún detalle máis, é unha antoloxía deses textos. É verdade que o propio Francisco Rodríguez xa fixo un esforzo importante. Os libros del, claro, non son de grandes investigacións, non? O primeiro análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, que é o desenvolvemento da súa tese, e despois máis tarde Rosalía de Castro estranxeira na súa patria. E el nas diferentes presentacións que fixo dese libro sempre subliñaba iso, a importancia que pois habería máis cousas que falar, non? Porque efectivamente Rosalía pois vemos, non, ou dá a impresión de que había unha ligación intelectual moi profunda con Murguía, mas que tamén estivo namorada de Murguía, non? Unha relación, esa carta que ten onde lle di perdoche que che gusten outras que xa é moito perdoar, non? Que nos di moito, mas en realidade sabemos, é evidente que nos últimos anos da vida estaban separados,
que non estaban divorciados porque non existía o divorcio legal, non? Entón, penso que de todos eses ángulos é bo falar, non? Porque era un ser humano, que era unha persoa cun talento fora de serie, iso é verdade, é abraiante neste país que tan pouca sorte temos moitas veces, pois vermos que existen tamén eses grandes talentos proverbiais, pois é unha fortuna. Estaría tamén, o problema é como a pesar de que o repitas, para quen non quere escoitalo é que non importa o que repites, non? A mí acontecime hai pouco, por exemplo, falando dun texto medieval, da cantiga esta de Amiga, non? Que está adulterada, en dous cancioneiros diferentes, hai varios estrofas onde aparecen pronomes femininos, dunha muller que fala do desamor por outra muller. Durante séculos, non durante anos, non durante nin décadas, durante séculos, modificáronse cada un deses pronomes femininos para que pasase a ser un pronome masculino. E, por tanto, que o desamor fose por un home. E aí pouco dixeme, non, pero que en realidade tiña que ser unha situación de que eran moitas persoas e probablemente era un harén. Eu digo, onde está o harén? Onde está? Quero dicir, non, pero que tal persoa defende... Moi ben que o defenda esa persoa, mas non chega con ter un nome, non vale o argumento, non ex cátedra. Terás que basealo en que parte do texto figura nada dun harén. Entón, ademais, unha vez que o texto, cando modificas os pronomes, é un poema de amor, e cando voltas os pronomes pasa a ser un harén. Perdoe, isto non é moi serio. Outra cantiga tamén que modificaban aí, neste caso eran dous amantes. E don Tiso Pérez quería o xeu ser guardado do trebello seu, que era, mudaban o guardado por guardada. Non era dicirlle, és un pesado, todas as noites ves, non sabes facelo, non me satisfaz, é o que dicía. En palabras da Idade Media, mas era o que dicía a cantiga. Entón era unha sátira contra un mal amante. Até que alguén di, mire, aí pon guardado, é un O redondo, esférico, orbicular, non hai dúbida. Entón, non, pois é verdade, guardado. Por tanto, unha sátira contra a homosexualidade. Non, perdón, sátira non, sátira contra un mal amante, que é un pesado, que non sabe facelo. É o que di a cantiga, non? Entón, o problema, efectivamente, encontrámonos con todas estas cousas, non? Eu lembro, cando saiu o libro, unha persoa que se me presentaba como é que o que di sobre o matrimonio entre dous homes en Raíz de Veiga non é verdade, era un documento de unión no cal, de unión de compra dunha igrexa, e dixenlle, a ver, o libro ainda non saiu, podes ler despois os matices do meu libro, pero ti liches o que escribiu hai 100 anos Eduardo Hinojosa sobre este documento, dicindo a sorpresa que lle causaba. Non. É o que escribiu John Boswell no ano 94 sobre este documento, facendo serie con outros documentos, tampouco. O que escribiu o catedrático de Historia Medieval da Universidade de Santiago de Compostela, que foi o editor, tampouco. Entón, dis, no entanto, xa é o heterosexismo a priorístico. Non pode existir, e xa está. Que hai unha bibliografía desde hai máis de un século sobre o documento? Non importa. No entanto, perseveraremos, continuaremos. Eu penso que o reto fundamental de todas estas investigacións e todos estes traballos, e tamén o teu magnífico traballo cos exemplos de vida que nos tes mostrado, que nos abren tantos ollos e que nos emocionan, de feito, non? Porque nos tocan. O problema é que cheguen ao ensino, especialmente ao ensino primario e secundario. Tamén a universidade debería abrir as portas e as xanelas, mas é fundamental que cheguen ao ensino primario e universitario, porque senón a rapazada fica coa sensación non de que o ideal de familia da Guerra Fría ou do franquismo é o ideal, que depois xa sabemos como era a realidade, pois que foi sempre así. E a realidade non é así, o ser humano é diverso, ás veces diverso para ben, ás veces diverso para mal, e haberá que falar de todas esas diversidades, non? Bueno, pues como vamos así un pouco sustos, vamos a facer un pequeno descanso e animar a Carlos, porque eu creo que, se me permitides, fará, non sei, 6 anos ou 7, Paco Rodríguez estuvo no instituto, no Politécnico, explicando isto, no, ao alumnado, así moi ben documentado, un pouco difícil para o alumnado, se me permite, pero era un gran docente. E recibimos moitísimas críticas por parte do profesorado, non? Porque era como unha invención este poema en concreto, non? E outras apreciacións que el ten sobre outros poemas. Entón, eu creo que, sobre todo, bueno, pues aquí ves o docentes tamén, de cara ao ensino é moi importante que te animes a, bueno, daquelas críticas sacamos o alumnado unhas camisetas que era Rosalía entendía, que eran moi simpáticas, non? Porque ao alumnado lle gustou, pero creo que sí que é moi importante tamén toda esta rigurosidade, pois
traspasar ao ensino non de unha forma comprensible. Así que ánimo. Podemos ser.
Faltanos... Nuria? Que magia sempre cos programinhas. Ben, boa tarde xa pasamos o mediodía, verdade que tivemos aí un pouco de retraso, pero estamos en tempo. É para min unha honra moi grande moderar esta mesa con estas tres fantásticas creadoras que participaron da nosa mesa de creadoras da que vos falamos antes e que hoxe pois imos debatir, conversar, compartir, non? Sobre a creación cultural con perspectiva LGBT en Galicia. Ben, para presentalas, aínda que penso que xa son coñecidas, pero para presentalas formalmente, comezo por Lucía Aldao, que comeza na adolescencia a traballar profesionalmente coa palabra, non? En múltiples propostas que van dende a poesía escénica ata a escrita, ata a música, pasando pola narración oral, o humor, o guión, a dramaturxia e a docencia a través de obradoiros de escrita creativa e divulgación do idioma. É autora dos libros Todo isto antes era noite, publicado por Apiario no 18, e Ninguén morreu de ler poesía, publicado por Xerais no 20. Este último asinado tamén con María Lado, además de colaborar en numerosas publicacións e revistas en volumes colectivos. Dende 2010 coordina o certame de narrativa curta do Concello de Curtis e ampliou a súa experiencia escénica como actriz dentro do elenco de Liberto, de Rebordelos Producións, no 19. Peza pola que ademais obtivo o premio María Casares á mellor música orixinal. Na actualidade forma parte do proxecto de poesía escénica Os Nomes Íntimos, xunto co poeta Samuel Merino. E en 2020 lidera o grupo musical Pava como compositora e intérprete, co que é galardoada en 2023 co premio Martín Kodax á mellor banda de música pop de barra indie de Galicia. Recentemente vendese recoñecida co premio do teatro radiofónico Escoitamos Teatro, ofertada pola SGAE, en colaboración con Radio Galega, e pola obra Risqueto, co premio de poesía dos Xogos Florais convocado pola Real Orde de Cabaleiros de María Pita, así como o premio de Manuel Burguía de Relato Longo. Despois temos a Nuria Vilán, coñecida artísticamente como Nuria Vil nos circuitos escénicos, que se define como recitadora, poeta, performer, correctora editorial e crítica literaria. O seu labor artístico transita entre a palabra, o corpo e o espazo sonoro, sempre dende a conciencia social e o transfeminismo. Imparte formacións de creación literaria, coordina espazos de lectura e xestiona proxectos de mediación cultural. Fai parte da plataforma de crítica literaria feminista Asega, publicou Simún no Chan da Pólvora, Desobediencia na editorial Caldeirón, que obtivo o 20 Premio de Poesía Erótica Illas y Sargas no 25, ano pasado. E no audiovisual, no 24, estrea curtometraxe Delincuente, dirixida por Alba Domínguez, baseada no seu poema homónimo e inédito. Forma parte das antoloxías Alguén nos lembrará, Insumisión ambigua, Poesía e rebelión e Pictura fulgens. No escénico, co-crea os espazos indóciles por Xela, Dúas gamberras e un micro e as performances de Claro Deserto e Abrir de Sinal. E logo temos a Marta Ginilo, coñecida artísticamente como Rus, artista sonora, galega, moi coñecida, máis coñecida. Sí. Baixo o nome artístico de Rus, como xa dixo, móvese entre a experimentación electrónica e a pista de baile, explorando o deseño sonoro, a produción musical e a creación para teatro audiovisual. Ben, eu recomendo vos seguilas as tres porque todo o que fan é magnífico e fantástico. Sen dúbida, eu creo que os imos ter unha conversa ben interesante, como xa tivemos na mesa, sobre o facto que xa presentamos antes, non, do que é ser creadora LGBT neste país, dos eivas que aínda atopamos, non? Das perspectivas de futuro que pensamos en conxunto, cos ollos postos nesa guía que está en construcción. Entón eu quero comezar isto lanzando a pregunta sobre as dificultades, non? As dificultades que tedes ou que creedes que existe neste país sendo un artista do colectivo, non só do colectivo, senón tamén traballando
coa idea de facer visível o colectivo, non? Nesta perspectiva que lle chamamos. Entón, pois, como queredes? Me parece que comeza ti, Marta, que estás aquí máis cerca. Veña. Bueno, é conversa, así que... Pois penso que as tres que estamos aquí temos unha trayectoria xa, non? Como para ser conscientes das limitacións que temos día a día. Penso que actualmente, bueno, non sei, eu sinto que estamos vivindo tamén un retroceso en canto a facer parte das programacións generalistas, se algún día accedimos máis a elas, non? Bueno, e por eso estamos aquí. No meu caso, levo máis ou menos 12 anos, 10 anos, traballando con música e en escena. Nunca cheguei a estar dentro dun circuito generalista, nin coñezo persoas do colectivo que se dediquen á música que o conseguiran. Entón, esa é a realidade, que a dificultade é, aparte de ser artista, que xa ten as súas propias dificultades, non? Como acceder a ese circuito, a misturarnos, a ter traballo pois, non tan precarizado e dunha maneira máis constante e regular. Eu, basicamente, me sosteño a través dunha rede de persoas ás veces con afinidade cultural e política, outras non tanto, pero dunha rede de contactos, que son as persoas que me programan. A parte, ás veces, de ter tamén máis facilidades, ás veces, pois por estar formando parte do colectivo, como estar hoxe aquí, por exemplo, que moitas grazas por traernos. Entón, bueno, a realidade é que é complicado. É complicado ser artista e é complicado facer parte do colectivo a hora de traballar, e é unha resistencia constante, diaria, mensual. Con entusiasmo vivimos, porque tamén, bueno, é algo que tamén me caracteriza, pero é complexo. A min ás veces cústame enfocar en donde teño que poñer o espírito crítico nesta vez, non? Quero dicir, que estou vindo aquí en calidade de muller, de gorda, de lesbiana, de, sabes, en plan de humorista, de o sea, de humorista, de persoa que traballa co humor, de persoa que traballa, que fai poesía, entón, como que moitas veces teño que peneirar a ver cales son as violencias, as eivas, as problemáticas que encontro, depende de onde se me chame, non? E moitas son sospeitosamente semellantes. E as eivas que encontro, bueno, pois veñen moitas veces, bueno, a consciencia disto é semellante a cando, no meu caso, hai uns cantos anos, entrabas, digamos, no feminismo, non? Por exemplo, que de repente empezabas a ver non todo co que estabas lidiando nese momento é que o que che tocaba loitar que seguramente che tocaría loitar no futuro, senón todo o que levabas detrás xa, non? Entón, supoño que a miña eiva máis grande, por exemplo, foi sentir sucesivos medos, infinitos medos. Sabes, esa creo que foi a eiva máis grande, que poño o foco en min, pero en realidade estou poñendo o foco en toda a xente, todas as prácticas, todas as formas de facer que me provocaron eses medos. Non, eu asumo a miña responsabilidade a hora de xestionalos, evidentemente, pero entendo que non naceron só de min, non foron nin desexo, nin capricho, nin vontade, nin teima miña. Entón, eses medos que provocan autocensuras, máis ou menos intensas, censuras de baixa intensidade, chamolleu ás veces, pero non deixan de ser censuras, ou crer que non podes estar en certos espazos, que non mereces estar en certos espazos, bueno, moitísimas todo por ese camiño, non? Eses medos, creo que aí va máis grande. E, sobre todo, o sea, hasta aquí chegan, non? Que o feito de expresalas, estou dicindo eu que as eivas son os meus medos. Non todas as razóns, estou non dicindo con un pouco para suliñalo así, non digamos. Pero non me sinto culpable. Un pouco.
Eu no meu caso, como pensar estes días en que traer aquí, sentía que tiña como dous camiños, un era vir e dicir non pasa nada, es artistas imos seguir aquí sempre, como, bueno, crear, non sei, sempre hai esta fantasía de que está deslijado da realidade, non? Canto peor te atopas, máis vas crear, é unha frase que se me repite moitísimo. E o outro camiño era conectar que a arte está relacionada coa nosa vida, que se somos persoas de LGBT e formamos parte do colectivo, hai unhas violencias estruturais que xa que permean, esas violencias súmanse pois a falta de programación, os prexuzos da xente, súmase unha crise de vivenda, e, que sei, hoxe estamos aquí estamos nunha cidade, sei que en Vigo tamén pasa, en Coruña tamén, no que o facernos entrevistas para ver pisos, preguntanos pola nosa orientación sexual. E se non respondes, quedaste fora de ver o piso. Entón é complicado deslijar, como que hoxe pensaba, bueno, podo polo ben da miña saúde mental podo cinguirme a dicir, bueno, os problemas vanse solucionando, seguramente atoparemos alternativas, pero sendo realista é que hai moitísima violencia que non se pode deslijar do feito creativo. Entón, no momento en que nos facemos algo artístico, xa traemos unha carga de persoas que nos miran mal pola rúa, de non poder acceder a unha vivenda digna, de non poder facer a túa vida con normalidade. Entón, sempre falamos da distribución, pois iso, de que efectivamente non hai unha distribución axeitada para a arte que facemos, a poesía escénica ou a performance, pois non se programa, xa. Unhas festas, pois non se programa, non se nos chama. Pero, ademais diso, hai unha violencia estrutural que é a que temos que ir cargando e non... Eu creo que é unha fantasía pensar que todo o mundo imos resistir todo o tempo porque non hai un tecido que nos como dicir, que nos sosteña. Entón, as dificultades que eu veño atopando nos últimos anos son violencia estrutural e que non teño moi claro cales son as solucións para para solucionala, claro. Que non dependen do meu ánimo creativo ou das cousas. Eu teño ideas, claro, pero non podo executalas. Xa. Entón, Xusto adiantaches do seguinte que vos quería preguntar, non? Porque si quere coñecer un pouco a vosa experiencia, pero tamén que sinalamos como fonte de eivas ou problemas ou onde temos que sachar. En ese senso, pois quería falar de quen programa, de como programa, non? Algo que xa fomos adiantando antes, de como se estacionaliza moito a programación, se vos sentides iso ou sentides que non, que é transversal ao longo do ano, de como moitas ocasións supostos programas que están feitos para avanzarmos en colectivo, para asinalar o orgullo realmente o que fan é traer cuestións mainstream que non teñen nada que ver con este país e que ao final siguen mantendo un pouco a mesma problemática, non sei, poñer un pouco o foco aí, non? Que ti xa entraches nesa cuestión. Non sei como... Bueno, eu o que noto é no importantísimo peso da parte humana e en que moitas programacións están supeditadas á sensibilidade de quen programa. Entón, aí, supoño que por iso se fai isto, non? Isto que nos xunta aquí hoxe, para que, por si serve de algo, que alguén teña ese decálogo que non é un decálogo, pero que sí que é un decálogo. Sí, isto falábamos, non, coas máis compañeiras, sobre que facemos coas programadoras, sustituílas, pagarlles, que cobren un extra porque non os programen, ou programen outras persoas diversas e chegue, non, unha programación máis plural a nivel social. Pois sí, aí estábamos, non, nas propostas, pero é obvio que son as programadoras as que teñen aí un papelón, non? As institucións, as programadoras, os cartos, as consellerías que poden financiar tamén que bueno, que haxa unha permeabilidade, non? Que as programadoras sexan pois teñan máis sensibilidade e non dependamos só dun pequeno circuito, no que, non? Como próximo. A xente que programa que sexa super consciente diso, que a cultura non son os grandes nomes que todo o mundo coñece e todas as pezas que xa se sabe que teñen alcance, iso, que a cultura, sobre todo, é o resto das cousas. Entón, iso ten que estar moi presente nunha persoa, o sea, é un
é un valor moi moi importante se te dedicas a programar, non? Iso ten que estar moi claro. Sí, porque isto estamos a falar, perdonade por Ujú. isto falábamos antes, non? Esta idea de que a xente só lle gusta o mainstream, pero é que se a xente só lle ofertas o mainstream, ao final non teñen non hai coñecemento, non? No, e é mentira, porque quero dicir, é bastante máis probable que ti decidas tirar polo camiño do traballo creativo e artístico porque no teu concello pequeno ou no teu insti ou no teu cole ou que sexa tiveches profes ou programadoras ou que sexa con certos valores que se preocuparon por traerche xente de cerca que está facendo cousas creativas ou que sexa que por ver a Rosalía enchendo 50.000 estadios, sabes? Quer dicir que é moitísimo máis probable porque todo o mundo nos fixamos no que é máis palpable, jolín. Entón, iso creo que é unha responsabilidade moi grande para a xente que programa e que o temos que ter todas moi claro. A cultura non é a de masas. Eu sempre digo o rollo das artistas de kilómetro cero, non? Que se utiliza así para moitas cousas, o do kilómetro cero, pero creo que para a cultura tamén. E creo que é un dos xeitos de sementar a cultura e de que sexa o que é algo que debe pervivir e que vamos pasando dunhas a outras. Eu, desde logo, teño moi moi claro que eu son iso, non? O sea, que eu fago o que me fixeron, digamos. Bueno, isto sona fatal, pero bueno, hai formas moito máis bonitas e atinadas de expresar esta idea, desde logo. Que eres poeta, joder. Unha poeta bastante mala neste momento, bastante mediocre. Bueno, pero sí que son producto, eu e moitas das miñas compañeiras, somos produto de cousas de pequenas ventás que se nos abriron nalgún momento da nosa vida, na infancia, na adolescencia, Antonte tanto me ten. Pequenas ventás que se nos abriron grazas a outras persoas e que nos permitiron ver cousas nas que nos podíamos aportar algo tamén. Entón eu levo toda a vida con ese tipo de pensamentos de, vale, se estas tipas están aquí, será que eu tamén podo estar aquí, pero que iso non o podo pensar de artistas moi mainstream, si esa é a miña única referencia. Eu podo pensalo de Nuria, podo pensalo de Rus, podo pensalo de ti, podo pensalo, sabes? En plan de, vale, esta peña está facendo estas movidas, vale, eu tamén podo, sabes? Ese rollo. Sí, para min esta forma parte dunha rede, como dun ecosistema no que poder estar, non só como artista, senón como programadoras e que o público fai parte tamén, non? Neste sentido, eu estou sentindo, por exemplo, así como hai uns anos atrás, como que se chamaba máis a artistas kilómetro cero, me gustou moito eso, e que nos mesturemos con xente de fora, e que de lei tamén para min son iniciativas das que aprendo, das que podo crear cousas chulas, das que podemos facer colaboracións entre nós. E agora mesmo eu sinto que hai menos programación e está moito máis enfocada a grandes artistas e xente de fora. Bueno, isto na música, non? Supoño que sea en xeral, pero eu o que vexo é igual que hai máis financiación só para uns poucos e antes había pois, un pouco máis de popurrí, había máis posibilidades de misturarnos e de traer a xente distinta e cercana, non? Sí. Claro, porque ao final, entre as tres, facedes check de mogollón de disciplinas diferentes, porque ao final sodes así multidisciplinares. Somos, a cultura galega somos nós. Non se precisa ninguén máis. Non, é verdade, temos poesía, temos música indie, temos música electrónica, temos audiovisual por parte de... Pois sería magnífico. É o momento de anunciar que imos montar un grupo. Gracias, chicas. Sería boísimo iso, sí. Non, e quería preguntar, porque, por exemplo, ti, Nuria, estás moito no audiovisual tamén. Non sei se é o mesmo por disciplina, se é algo transversal a todas, se o mainstream está arrollando todo, ou hai máis No posibilidades audiovisual non unhas sei que se noutras. Eu creo que no audiovisual é máis marcado porque é unha arte para que necesitas moitos máis... Bueno, escénicas e audiovisual é o mesmo, pero para rodar unha curta, pois a Gadic da Cheo, e tamén acaban de concederme a Gadic de creación audiovisual. Que guai. E danche 8.000 euros, que non... Sí, que non dan
xa, eso non é real. A gente Xa. non sabe canto custa unha curta, pero unha curta pois, custa 15.000 euros, porque hai que pagarlle a xente. Entón, eu creo que últimamente en xeral eu sí que o vexo, hai persoas con ideas moi boas, con discursos moi potentes, que están quedándose atrás, ou vou incluirme, estamos empezando a quedarnos atrás porque a arte é un mundo elitista, é un mundo de apariencias, e chega un punto na vida en que eu sí metín a patiña, quero dicir, si teño esta sensación é porque quere dicir que estou en contacto pois, con outras cousas e ves que non, que se o público non pon medios é imposible competir con unha persoa que a entrada é rica. O sea, é completamente imposible. Entón, aí non sei de que, xa digo, eu non teño ideas, só teño queixarme a nosa fantasía, para iso vimos. Entón, non teño ideas, pero no audiovisual creo que é moito máis marcado, porque para facer unha, pois, o que se está Lucía Esteves agora mesmo, que vai iniciar a rodaxe da súa última peli, leva 10 anos con ese proxecto. Anxos Fazáns acaba de estrear As liñas discontinuas, é un proxecto de 10 anos. Para calquera cousa, eu, a próxima vez que faja algo escénico será porque podo facelo, non vai ser o mes que ven, non vai ser dentro de 2, e igual dentro dun ano tampouco, o sea, como non dan, as contas non dan. Pero aínda que non sexan grandes proxectos no mainstream, sendo conscientes de que habitar a arte é un privilexio e que, aínda que metamos a patita, nós temos ese privilexio, tamén temos o poder de cambiar, o sea, de habitar ese privilexio e intentar... Sí, Bueno, eu cambialo non sí, podo. pero Pero saca con quen contratas, con quen traballas, o sea, Claro, me refiro pero eu a xa. claro, digo, salvando as distancias de que non somos Oliver Laxe, sabes? Non temos o mesmo presuposto nin o mesmo alcance de público. Bueno, e Oliver Laxe tivo aí unhas, non sei, tivo moito apoio e cantas produtoras puxeron cartos? Pois 5, é que non nos recordo, pero bueno. Claro, Oliver Laxe tivo aí ese apoio, non era el só. Entón, igual, se o resto de disciplinas tamén recibisen como ese pues, apoio de alguma maneira. Non sei, eu sempre o vin como unha especie de amor romántico. Eu sempre pensei que iba a chegar un príncipe azul, que me iba a descubrir e que el arte iba a ser maravillosa. E a xente ten esa fantasía de dicir, pues, si non estás, non sei, no Withing, es porque non vales. E como, no, cariñas, que a arte non é así, non vas encher o Withing porque a tua arte sexa increíble, porque lle encante a xente. Entón, pois non sei. Supoño que aí sí que se pode como sachar en explicarlle a xente, mira, podemos ser artistas e non, Sí. non encher o Withing, que Sí, eu vivo claro. tranquila. Sí, pero E xa vivimos está. nese estado de supervivencia, de resistencia, que está ok, si máis ou menos vas podendo vivir, máis ou menos, pero que é cansino, claro, porque non sabes... É que, bueno, eu nunca sei que vai pasar, sabes? É agotador. Claro, sí que houve así algúns anos que non tiña así demasiado medo cando chegaba setembro, por exemplo, que dicía, bueno, tal, pero agora por exemplo, sí que volvo telo, xa con outra xestión dese medo, pero bueno, claro, é que todo nunca sabes o que vai pasar. Antes dixeches algo de si nos... perdín a idea, perdón, a ver se me volve. Nada, perdón, iba a enganchar con algo que dixeras ti. Sí que é certo que para mí audiovisual, como hai moitas profesionais diferentes traballando, non? Me parece que ao final nos vai tocando un pouco máis. Na música sí que me parece que está moito máis polarizado, supoño que tamén na poesía, o sea, saindo do visual, basicamente, Sí. non? De que só unhas poucas teñen unha subvención e poden tanto, eu que sei, pagarlle a alguén para que lle faga a roupa, como facer unha residencia artística. Eu isto vexo cada vez máis, plan, os fondos onde van e que é imposible competir con certas persoas, non? Claro. Sí, total. En ese senso, credes que é unha cuestión de ser de ser artistas kilómetro cero, como se dixestes, ou credes que tamén se atravesa o LGBT? Creo que é un factor máis, claro. Sí. É unha unha dobre presión. Claro, é unha cousa máis. Sí, totalmente. Ou triple, dependendo das letras que ocupes. Claro. Pois
Pois aí vas sumando, claro. Somos a cultura galega e ele todas as letras. Depende das Todo letras nesta que mesa. te interpelen, pois aí vas sumando a confusión da xente. Sí. Para que despois nos chamen marginais. No, sí, é curioso. No, pois, fiando con esta pregunta, non? Unha dúbida que me xurdía pensando nisto é como, bueno, sabedes que os discursos nos din, os discursos se callar a realidade tamén, que estamos nun momento de reacción, non? Estamos nun momento de reacción política e tamén social, ás veces, e polo tanto que esa reacción procura e ás veces tenta conseguir un retroceso. Sentides ese retroceso? Reacción ou recesión. Sí, claro, a reacción procura que deixemos de avanzar e non só iso, sino que nos quere facer voltar atrás, non? Entón eu pregunto, me credes que estamos entrando en algún tipo de retroceso? Eu creo que hai varias texturas de terreos e moitos son bastante pantanosos, dice, moito fango. Eu, por exemplo, nos últimos anos, vou contar así algunha que se me veña ahora a cabeza, percibín desde onde se me chama que hai, por exemplo, concellos que non contemplan nos seus programas, bueno, que non teñen certos valores, concellos de PP, por exemplo, que de repente programan por orgullo, entón vas a facer o teu traballo en calidad de monito. Tokenización. Sí, sí, que están aí en plan de mira la lesbiana como trabaja, Pero sabes? non digas nada explícito. Es Claro, como, claro, que tes me que encanta, aí tes que me ter encanta Lucía, que ben toca, ¿no? tes que ter aí como claro, aí non sabes si te tes a ver, non che din censúrate e pásame o que vas dicir tal, non, tipo, eu podo dicir o que eu creo que podo dicir máis ou menos o que queira. Bueno, a mí pedironme que pasase os programas. Sí, a mí tamén me pediron algunha vez, Que pero a mí mandas pedíronme outros e algúns nunca pasa espacios nada. que mande antes os poemas para saber o que vou dicir. Claro, mandas outros e logo Mandas chegas outros e allí despois dis o que E queres. que vivan as Rock and roll. lesbianas e que vivan, e que vivan. Pero claro, pero está aí certa, bueno, é que igual non merece ser chamado autocensura, pero que igual simplemente que ti non tes o día para visibilizar según que cousas diante de quen. Eu se hai aí unha recua de señoras, xa non digo que señoras que estean co fuciño torcido e ca desconfianza e quen é este bicho raro que me puxeron diante, non, señoras que están a tope con as lesbianas, sabes? Pero eu tampouco quero estar a tope cas señoras que están a tope cas lesbianas, sabes? O sea, non... Ti queres ser libre. Claro, eu quero ser libre, sabes? Logo, o sea, desde logo, que conste que me mola ser monito nun momento dado, pero mola ser bonito cando eu decido, cando eu escollo ser bonito, pero non cando me están levando un pouco en calidade de, non? Que ves que hai aí, pois que empezan a falar o alcalde, a concelleira, non sei que tal, que están dicindo unha chea de barbaridades e despois ti, con que corpo, con que cara saes aí, non? Entón, aí hai avance e retroceso, estou actuando dende nunca pensei que podería actuar, pero a costa de que, sabes? Entón, pois, bueno... A min, por exemplo, xa non... Bueno, desta temporada non me está cadrando que me chamen concellos ou peña así moi de dereitas. Pasou, pero ahora non. O que me pasa é que estou vendo, por exemplo, nas programacións de electrónica, falo da electrónica en concreto, que despois da pandemia hubo como un boom, non? No que a electrónica estaba en todo, había un montón de programacións aquí e allá, e en xeral se conseguiron cartaces máis diversos, en xeral, non? Agora vexo un retroceso, de feito, hai uns meses eu estiven a punto de poñer unha story escandalizada de que era un festival da Coruña de Electrónica no que de 33 artistas había 2 artistas mulleres internacionais. E eu estaba en plan casi vomitando odio, non? O sea, casi non, era como... E aí, de monito, non. De monito, me botei atrás en plan, ahora mismo non me sinto forte para expoñerme a esta violencia. Exactamente, non saquei a pancartita de menudos imbéciles, non? En plan, ahora como que parece que se legitima outra vez para facer esa programación. Pero esta mesma xente me contratou a min, eso, eu dentro desta bola de odio, xusto me chamaron para un festival este verán, que é un festivalazo de cartel, con xente internacional, moi pouca local, e creo que somos 2 persoas que non somos o mestiz. Entón, eu estou agradecida por facer parte, porque quero que me chamen e quero traballar, e ao mesmo tempo estou asqueada por traballar con xente que non quero, porque
non concordo, o sea, son Sí, uns pero cuñados aí temos que ir, que se temos que legitiman estar, e aí temos que estar, igualmente con a pancartita, non? Ujú. Entón, sí que noto que eu sí que noto que se está volvendo atrás. Igual non no audiovisual, pero na electrónica, por exemplo, sí, máis alá de certos ecosistemas de xente que programa, pero non é pues, tan a Pasa que, gran claro, escala. ir sempre Sí ca que pasa. pancartita e todo é tamén moi cansino e non ten que formar parte sempre do noso traballo. E supoño que tamén esta guía, este manual, é tamén para que outras persoas eduquen a outras persoas, bueno, que lles amosen unha realidade a outras persoas, non? E non ter que ir sempre con tal que está ben. O que pasa é que non sempre tes o corpo e moitas veces o produto cultural que ti estás ofrecendo non é ese o eixo temático. Quero dicir, eu non, o sea, como se pincha en lesbiano, sabes? O sea, quero dicir que non... O sea, A mí non me chaman moitas veces, o sea, creo que é a primeira vez que veño dende hai anos a facer parte de algo que forma parte do orgullo, porque igual estéticamente sí, pero na música que fago, ao parecer, non son suficientemente queer. en serio? Non canto lesbiano, nada lesbiano. Pois eu canto en lesbiano, mira. Que hai que formar un grupo. Hai que formar un grupo que se chame The Lesbians. The Lesbians and the Other Letters. E a portada bonito. Bonito. Buenísimo isto, sí. Pois sí, a verdade é que é super interesante o que dicides. Entón eu pregúntome con todo isto, pensades que outra cultura é posible? Dentro das institucións, dentro das programacións? Eu creo que Ou sí. pensades que é unha utopía? A ver, sí, é unha utopía. Pero creo que si estoupa o mundo e o volvemos a construir, que sí que sería posible. Sei que, o sea, eu pensando nisto, síntome exactamente igual que cando era pequena e pensaba no universo, no infinito, non? Que eu estaba tan tranquila pensando, de repente decía, sí, xa o entendo. E despois disto hai outro, e despois disto hai outro. Entraba nun agobio que flipas, sabes? Entón, cando empezo a pensar que podemos facer, que poden facer, como podemos facer todas xuntas, como é esta cousa, empezo a entrar nese bucle horroroso, sabes? E o punto que chego é sempre o mesmo, que é de, ostras, molaba destruir todo isto e volvelo a facer. Como non se pode, pois entón quedan pois desde grandes proxectos a pequenos actos máis simbólicos nos que depositar o noso esforzo, a nosa enerxía e a nosa esperanza tamén. Eu fun quedando aquí no mundo da cultura bueno, pois porque me fun quedando, pois porque hai xente que continúa a contar co meu traballo, porque me fixen de algún xeito un pouco case todo terreo, digamos, dentro da palabra sempre, pero que fago aí, bueno, un pouco, ti tamén, non? Ca palabra como eixo do curro, despois, pois, agora a música, agora o audiovisual, agora o teatro, agora o que sexa, non? E despois teño, o sea, percibo que hai un interese en escoitar outros relatos e outras voces. Eu isto vexo como moi claro. E é o que me mantén aquí de algún xeito, non? O que me mantén de fora dos demais cara a min e de min cara aos demais. Si moitas das persoas que estamos aquí ca nosa precariedade e as nosas eivas por diferentes cousas, por razóns de xénero, de orientación, de toda a movida, abandonamos este barco, que entendo perfectamente que quen queira que necesite abandonar o que abandone, por Dios, aí non estou xulgando nada. E que van faltar todo o tempo relatos, sabes? Entón, claro, diste o do audiovisual é para xente de pasta, efectivamente. Bueno, pero a poesía tamén. A poesía tamén, E a os música tamén, programas e a todo para música, xente de todo. pasta. Todo. Quero dicir, eu estes anos tiña pasta e metín pasta en pava, a que podía, claro. Agora non teño pasta, sabes? Entón digo, e eu estou agora facendo pava 4, un discazo, sabes? Pero dicindo, na miña cabeza é un discazo, pero a ver como fago, sabes? Pero claro, necesito buscar fórmulas, pedir axuda, necesito facer aí cousas para que saia adiante, porque a min interésame como creadora e como consumidora de cultura que Pava exista, que Nuria exista, que Rusa exista, que ti existas. O sea, interésame moito, é o que me move a min, vamos. Entón, pois, bueno,
Sí, totalmente. En ese senso, cal é a perspectiva dende o audiovisual, a escena? Compartides o diagnóstico e entendo que as solucións tamén, ou vedes... Compartimos o enfado, pero o Enfado. enfado e a frustración, pero non sei moi ben que dicir. Non o sei, sí, a xente estamos pedindo subvencións, entón é a lotería, o que decía Rusa, a lotería das subvencións. Total. Logo está a lotería da distribución, tes podes ter unha cousa pero non distribuíla, Xa, xa. e... Ou que non se programe, non entendo tamén despois. Sí, a ver, eu con Delincuente a miña experiencia sei que está moi fora do normal porque Delincuente distribuiuse moito, tivo un percorrido moi grande e tamén foi unha sorpresa para nós porque en principio non contábamos con que puidese como, pues, ter unha distribución porque é unha peza híbrida que non onde a metes, non sabes se é documental, se é ficción, se é, bueno, chamoslle peza híbrido. Pero en xeral as curtas pois distribúense moi pouco. As temáticas que teñen as liñas temáticas dos festivais, pois moitas veces non acollen. Se non é un festival especializado en LGBT ou queer, pois quizáis unha peza simplemente porque as dúas protagonistas sexan dúas persoas non binarias e non teña nada que ver a historia con iso, pois xa é unha etiqueta de cine do colectivo. Sí, sí. E si, o mesmo, non sei, falabades antes de se hai posibilidade de construir outra cousa. Eu tamén creo que é unha utopía, pero bueno, a utopía sempre estivo aí, o día que deixe de creer nesa utopía, pois igual tamén teño que baixarme do mundo. Entón, hai que, pois, haberá que creer nesa utopía. Hai que creer en que están abrindo novos centros sociais ocupados, en que eses son espazos de resistencia, e en que a xente estamos cansa, e estamos frustrada, e estamos triste, e deprimida, e medicada, pero aínda así, pois, quédanos unha pouca de rabia, organizámolo, e supoño que iso, polo menos a mí, o que me fai confiar que quizáis hai algún tipo de saída, porque a realidade agora mesmo está sendo... Buf, sí. Para outras persoas quizáis non, para min sí, entón eu sí necesito pensar nesa utopía. Si deixo de creer na utopía, ya... Claro. Pois, escoitando o que dis, e tamén o que estamos traballando na guía, non? Porque aparece de xeito transversal en todo este proceso o feito de que a xente responsable non está formada, non? Claro, moitas veces a xente responsable tampouco ten ningún interés en formarse. Eu creo que a cuestión aquí, e vou dar un pouco a miña opinión persoal, eu mesmo moderadora non debería facer, pero vou facer. Claro. Creo que a cuestión aquí é sairmos un pouco do marco da minoría, non? Sairmos do marco de que estas cuestións só pertencen a unha minoría, só interesan a unha minoría e que hai que facelas para facer o check. E ese é un cambio de paradigma que creo que temos que facer todas como sociedade, tamén como xente que está no mundo da cultura, da investigación, pero sobre todo tamén as institucións, non? Vou repetir algo que repetín como 5 veces na miña intervención pola mañá, pero creo que temos que deixar de ser ese apéndice ao final do libro e temos que reescribir o libro en conxunto. E quero pensar que iso é posible, en colectivo, en rede, non? Entón, un pouco creo que procuramos con esta guía é ese xeito de chamar a repensar ese libro, non? De chamar a repensar esta cuestión como algo transversal, como algo estrutural, como algo que nos fai a todas, como uns dereitos que ao final non benefician só unhas poucas, sino que benefician a todas. Falando a nivel cultural, falábamos tamén pola mañá de como a xente ten dereito, a xente que non é queer, a xente cis, ten dereito a coñecer a complexidade social na que vive, non? Non sei. E absolutamente todos os produtos que consumimos teñen que ver con certas identidades, non cas das nosas letras, con outras, sabes? Entón, por que iso é unha eiva a hora de programar cando ten que ver con estas letras, sabes? Blande, non, pero que todo vai disto. Por que isto é algo menor, sabes? Entón, bueno, está guai que ese decálogo sexa un zasca para a xente que programe, sabes? Porque realmente hai moitísimos argumentos que se tumban en 10 segundos, pero moitísimos. E iso está guai, sabes, que, a ver,
Eu, nas últimas 2 semanas, por exemplo, ando de insti en insti dando charlas do Correlingua, do galego, sabes? Entón, xusto veño con moi especializada nestas 2 semanas en tumbar argumentos en 3 segundos, porque máis tempo non teño. E sí que é posible, sí que ante moitísimos relatos a xente di, bueno, vale, é certo, sabes? Vale, ok. E creo que este manual ten que ser iso, ten que ser un zasca moi grande, un tumba Sí, argumentos. tamén para nós. E para nós tamén, O sea, sí, desde logo. ver Sí, o sí, teito sí. de cristal onde por ser queer non podemos acceder. Non, o sea, xusto dicías nas preguntas, en plan, é un dereito acceder á cultura para nós tamén. Aínda que sexamos precarias e non nos falta entusiasmo, é algo que non só lles falta aos programadores, senón á sociedade en xeral, saber que nos temos que misturar e que ten que ser así. Sí, tamén, eu creo que tamén é un dereito xeral noso non ser vistas simplemente como a lesbiana do mundo dos platillos, non? Quero dicir, entender as Que imaxe, perdón. que me parece super boísimo, pero entender as complexidades que hai por trás de todo o que facedes, de todo o que creades, que non é simplemente un produto do colectivo para o colectivo, non? Simplemente unha perspectiva que está aí porque está nas nosas vidas e que ten que estar na sociedade. Claro. Non? Claro, entendo que isto se mestura nas diferentes disciplinas, ou non sei se no audiovisual é diferente ou... Non, ao final é así, é a complexidade do que se crea, desa obra, do que representa e do que teñen que facer. Sí, non ten que estar sempre explícito, non? Na propia obra, na propia forma de crear. Ás veces eu creo que é indeleble tamén, porque eu ás veces penso con estas cousas de cada vez que pasa que falece un artista en xeral, pois un home cis que ten unha historia de maltrato detrás, temos que separar o autor da obra. Eso pasa sempre, e eu sempre penso, pois no meu caso, por Dios que ninguén separe a miña obra da miña vida, porque gracias á miña vida pode entenderse a miña obra. Entón, eu, gracias a ver como creo as cousas, tamén pensei, eu son unha persoa non binaria, pois por iso, quizáis, as miñas obras non teñen un xénero específico. Entón, esa é outra cousa tamén que a xente non está chegando a entender, e eu das violencias máis grandes que teño vivido é por verbalizar que son unha persoa non binaria, pedir que se me traten neutro e que non se faja, ou que directamente me chamen do concello no que estaba programado para dicirme preferimos que venga unha mujer de verdad. Porque senón isto va a ser moi polémico, non queremos problemas. Entón, claro, que está, eso eu xa digo, está moi ben como vamos a cambiarlo, e ás veces igual o que necesitamos é un bazooka directamente e queimar cousas, o de antes, non? Se empezamos desde cero, si queimamos todo o que hai posto, podemos recolocar persoas que queran facer ese traballo e que deixen de destrozarnos a saúde mental, a autoestima e a nosa dignidade as persoas que queremos facer o noso traballo. Porque eu creo que se fai, non sei se desde a ignorancia, non sei chamar de ignorancia, pero si violencia forte, dicirlle a unha persoa en plan, pois, bueno, é mellor que veña unha muller de verdade porque ti non sabemos o que é. Parecías que sí, pero parece que sí que eres. Entón, claro, as persoas que están aí que falan con nós, eu creo que sí que deberían ter un mínimo de, non sei se de sensibilidade, é tanto, non sei. Dijo, outro día deixei aí nunha entrevista que me fixeron unha frase que non me lembraba, que era, non sei se os fachas teñen sentimentos, pois é a mesma, de non sei se os programadores, as programadoras teñen sentimentos, pero eu supoño que sí, que a empatía, menos as persoas con rasgos psicopáticos, todo o mundo ten empatía. Entón, pois, se vas programar calquera cousa, debería estar un pouco na base, xa sexa para o 8M, para o 25N, para o orgullo, porque ten que ir todo pola axenda, non? Entón, en xuño a verdade non traballo, entón dixo, menos mal que traballo o resto do ano, porque en xuño non... Eu en xuño non. Eu este ano a tope, menos para orgullo, que nunca me pasou. Eu o resto do ano moi ben, chega xuño e eu en xuño, a verdade, non... Eu tampouco. Eu este ano non. Está traballando. Bueno, mira a lesbiana como non traballa. Pois é curioso porque unha das eivas que detectamos foi que sobre todo se programa no orgullo, non? Sempre, sempre. Eu este ano en concreto que teño que vir aquí de farsante, sabes? Dicir, sí, teño moitísimo traballo para o 28, non teño nada para o 28. No, pero quizás sí que hai determinados perfiles, e penso sobre todo en drag kings, drag queens,
Si o resto do ano non están dentro dunha programación, está claro que só van programar en xuño porque se ve como unha cousa de De exhibición do... Claro, ese de ese día esto. sí. Claro, como de que orgullo? Pois ao final, para moita xente son purpurina, Monos, monitos con electropop, platillos. claro, monitos con platillos, moitas Electropop. plumas, e para moita outra xente desde hai moitos anos dicimos non é unha celebración, é unha conmemoración de violencia. Quero dicir, non estamos celebrando porque tampouco que teñamos moitas cousas que celebrar, porque a cosa se está poniendo intensa, é ver como as políticas que se están aplicando, os discursos que están empezando así como a rexurdir, e dis, wow, veñen a por nós, claro. Sí, pero incluso non somos programadas para os festivales de diversidade, Sí, claro. ¿no? O sea, es Sí, fuerte, sí. es fuerte. Eu cada Sí, vez que sí. vexo algún cartel, ahora mismo estou esperando que saia Atlantic Pride, Ah, tamén bueno, para xa. lanzar o teléfono pola ventana, ou darlle a alguén na cabeza tamén, é como... Xa. Ou cada vez que vexo un grupo, que serán majísimos, non? Un grupo de músicos que acceden a ir a un festival diverso, Sí. cando non o son. É outra cousa que tamén creo que a xente ten que ser consciente onde vai. E isto é unha cousa violenta cara a moitas persoas, non? Plan, oye, que hai que pagar o mes, impórtache, se tes 20 datas, deixalle unha aquí a la lesbiana de turno, por Xa. favor. Que pedir permiso tamén para que nos programen en xuño. Sí, que eu creo que a necesidade do check, non? Ao final, moitas veces o que trae é retrocesos. Non vou dicir o Concello, pero hoxe vi un cartaz dun orgullo no que as actividades eran campaña publicitaria nos autobuses, posta da bandeira no Concello. Onde están aquí? As persoas que teñen que, Xa. polo menos, traballar Igual neste fa unha Xa, polo gincana, check, se claro. faltan para poñer a outra. O sea, que quero dicir que o mellor sí que estamos notando ese retroceso tamén a nivel institucional, non a nivel de... O sea, chegar a un punto no que nin siquiera... Bueno, e porque como os programadores e programadoras son como o resto da xente, entón, se hai uns poucos anos escoitábamos es que agora hai que ser tía para que te programen, que é unha das grandísimas mentiras, sabes? Pois entón agora ás veces escoitamos es que hai que ser bollera para que te programen, sabes? O Que, gañar. sabes? Que, Sí, tamén é o unha gallá, racista efectivamente. Tens que ser racializada para que te programen. Claro, que en plan, Sempre- sempre, están sempre, cheos os carteles. sempre que escoitemos isto, O sea, que digamos aquí algo todes semellante a negros iso, somos, fuxe, o sea, chao, non é así. Non é así, pero e tamén é algo que se desmonta en 10 segundos, pero que hai que desmontarse a moitísima xente, porque a xente sí que pensa. Plan de, jolín, queixaredesvos de que a pesar de estades en sitios, nuns pouquiños, que, van, que difícil todo. Sí, e logo relacionado con iso está que che paga con visibilidade, non? Non sei se vos isto te dero vivida. Hai anos, sí. Sí, hai moitos anos, pero... Bueno, agora tamén se intenta ás Sí, veces, sí. pero... Séguese facendo. Eu creo que unha das discusións activas tamén que hai entre colectivos de artistas é que se algunhas persoas dicimos que hai, porque a min tenme pasado, como a idea de poñer un caché mínimo, hai moitas outras persoas que pensan que iso é como pernicioso porque vai facer que non te chamen. Ou porque tamén a idea de se podes pedir un caché é porque quen te crees? E é como, bueno, creo que hai que pagarlle a todo o mundo. E que a idea esta de pagar con visibilidade, eu podería comprarcho si me dis, bueno, imos encher balaídos, estes así, E vai ti estar esa cabeza de grabado, cartel. claro. O carto que fan... Vai estar grabado, van ir 3 produtoras diferentes e de aí van sair, non sei, vas ter traballo para 2 anos, entón dixo, bueno, pues ese bolo non se cobra. Pero no, hai poucos días unha persoa que eu coñezo ofreceron, bueno, de feito mentironlle máis ben, dixeronlle ven dar esta actividade na que van estar programadores. Chegou ali o que había era alumnado de institutos. Futuros, Futuro programador. Pois claro, esta persoa non foi capaz de negarse, dixo, pois non fun capaz de dicir que non. Pois logo tamén como que nos colocan a nos nunha situación na que se dis que non, empeza pois xa toda esta construción de mira, dixo que non, mira quen se cree, e que mira que borde, que dixo que non ali no momento, pero non hai que houve un engano previo. Quen chamou a esta persoa mentiulle. Entón sempre vai recaer sobre a persoa que esteamos diante do público e tamén é canso e complexo. E ademais, nós xa estamos traballando todo o tempo pola visibilidade, xa escribimos libros pola visibilidade.
xa presentamos 40.000 libros de colegas pola visibilidade. A visibilidade entendida de outro xeito, quero dicir. Dicir que nós xa somos as primeiras que nos autoexplotamos, sabes? Entón non necesitamos que outra xente nos explote, De xa feito, é nos un pouco chega. ao revés, en plan, se queres tokenizarme e visibilizarme e gañar cartos coa miña visibilidade, págame. Claro. Sí, é que ao final é unha violencia máis, non? Dentro de todo este proceso. É cómico ás veces, incluso. A mí unha vez quixeran pagarme, hai moitos anos, para unha especie de feira do libro ou algo así en Lugo, quixeran pagarme cunha viaxe en avioneta e ca posibilidade non. Sí, pero vas a actuar vas a actuar cerca de Fernando Schwarz, creo que era, sabes? En plan, vas a estar ao lado deste señor, o sea, no mesmo recinto que este señor, e cunha viaxe en avioneta. E eu, buah, Que rica experiencia, sabes? Bueno, sempre pensei, en plan, si fose, igual falecía nesa viaxe, sabes? E entón aí, os meus herdeiros sí que levarían algo. Eu nunca nada. Eu teño que dicir que unha vez, eu xa saindo dun papel de moderador, xa sumando con por suposto, teño que dicir que unha vez cobrei unha palestra cunha bolsa de produtos ecolóxicos de Carrefour. Mira, si o troco é por produtos non perecederos, me parece guai. Porque da avioneta, que pago eu que avioneta? Se che regalan avioneta, Pois a vida, Se me regalan avioneta, revéndoa, claro. Ou vou os bolos en avioneta, que tamén é o que me falta. Totalmente. Sería bastante guai, Iríamos buscar, para levarlo. De verdade. Se algún día teño avioneta, compartirei, Bon, eu quería abrir tamén o turno aquí á xente do público, porque ao final hai xente do sector cultural, se alguén quere engadir algo, sumar algunha reflexión, facer algunha pregunta a todo isto que estamos falando, estades convidades. Algunha programadora que se molestara. Sí. A mí gustaríame, bueno, primero traballar nas miñas compañeiras, quedeime con esta idea romántica que decía Nuria, de que vai haber un príncipe azul e de que todo isto das artes. Quedome tamén con que é un momento moi distópico que está sucedendo non só coa cultura, polo momento no que estamos. Hai unha gran parte do público que probablemente non consuma nin os nosos produtos, nin moitos produtos culturais, que negan o valor da propia cultura como tal. E creo que o único xeito de que podamos continuar aquí, de que sigamos aquí, é ter esta idea que Nuria propoñía desta utopía. E temos que seguir porque os momentos agora mesmo dignos que, bueno, que todo pode cambiar, o sea, e que pode virar a tortilla en calquera momento. Entón, quizáis por isto, inda que estemos cansadas, temos que, pois, entre nos abrazarnos, non? Para poder continuar, porque, levamos moitos anos como que nos fixeron creer, non? Que como que se idealizou un pouco que o tema do colectivo e de outros colectivos era como moi interesante. Creo que todas e todos estivemos en lugares onde nos sentíamos como los monitos e las monitas, que eso, bueno, pois cando vimos de onde vimos e tamén como que poñen en valor o teu traballo, moitas veces matizando e sombrando un pouco iso, porque ao final os que lles estamos arranxando un pouco a papeleta somos as artistas e os artistas, e creo que a idea de xerar este decálogo, por decirlo así, esta publicación, está moi ben porque verdadeiramente é duro ter que escoitar o que lle aconteceu a Nuria por parte dun programador. Todas as persoas que pertencemos ao colectivo en algún momento escoitamos probablemente cuestións que non nos gustaría ter escoitado, que eu, por exemplo, agora teño 45 anos e pensei que nunca na vida me iba a afectar determinados discursos, porque como que isto xa ven de serie, non? Como que te acabas, ti mesmo tes como a túa propia vacina para inocular determinadas cuestións
que te chegan. E verdadeiramente, cada día escoito cousas como máis grotescas. E o que me fan é dicir, bueno, pois hai que seguir, insistir, persistir e resistir. E non me baixo. O sea, se cheguei aquí, e se chegamos aquí verdadeiramente, e isto digo como con ánimo de abrazarnos, de que vayamos e de cando as forzas pois non nos den, saber que sempre vamos a ter unha persoa ao lado que vai a valorar o que nos ocurre, que sexa do colectivo ou non, e sobre todo entre nós, que podamos falar abertamente destas cuestións que nos pasan. E con forza, porque o que ven parece que ven para quedarse. E no tocante aos programadores, moitos deles xa non é unha cuestión de educación, e moitas veces o que reciben do público que moitas veces nin siquiera vai aos seus teatros e as súas programacións, e esa palabra legitima con máis peso o que o mellor unha parte do público que vai aos teatros ou que vai ás programacións, que como xa o fan habitualmente non teñen nada que aportar porque consideran que o que xa aportan é himno, pois deciden que hai que recortar determinadas programacións, etc. Pero bueno, con forza. Grazas. Hola, pois nada, moitas grazas. Teño como 3 preguntas, vou intentar ser como moi directo, vale? A primeira ten que ver con por que temos o desexo de estar ou de participar en lugares onde non nos queren, non? Me gustaría ver se podemos vinculalo un pouco con que cada vez os espazos sexan menos alternativos e que cada vez os espazos, pois, por exemplo, entre os musicais falabades de que cada vez son como máis grandes festivais, máis... Temos abandonado a esta alternativa, non? Nós tamén como persoas que participamos dos texidos culturais. Esta sería unha primeira. A outra ten que ver con que ten que cumplir, que é preciso, na vosa opinión, que demandades dun espazo cultural, dun espazo artístico, para poder chamalo un espazo queer. Non? Fago esta pregunta porque moitas veces vexo que hai espazos autodenominados queer que son como macrofestivais, pareceme un oxímoron, non? Non todo o LGBT non é sinónimo do queer, según eu entendo, o queer ten que rachar con unha serie de expectativas, con unha serie de que ser bollera, ser trans, ser gay, non che converte en queer automáticamente, non? E creo que moitas veces nos roubamos propias ferramentas de demanda ou de reclamación cando chamamos queer a determinados espazos porque hai persoas que non son cis heterosexuais. Isto a segunda. Entón, iso, que lle demandamos, no, aos espazos para poder chamalos queer? E a última ten que ver con que sensacións tedes alrededor da institucionalización dos orgullos, no? Porque isto foi un debate que nas asociacións ou nos tecidos dos colectivos foi moi... foi un debate que se deu, no? Paga a pena que os concellos financien, que tipo de axencia temos nós nesta cuestión como asociación, como colectividade, vos como artistas pensades que é mellor a autoxestión ou, que pensades disto? Moitas grazas, moi interesante a mesa. Eu, co voso permiso, podo responder a primeira, porque queremos acceder a un público máis generalista ou espacios que non están contemplados como queer, non? Eu creo que hai varias cousas. Unha é misturarnos. O desexo a estar nunha sociedade no que sexa plural e non estar sempre coa etiqueta ou que só teñamos que atender a un determinado espazo que non é propio, non? E outro, para min, que agora mesmo para min é o principal, é que hai máis presuposto. Como, perdón, que? Que hai máis presuposto. O sea, as programacións generalistas en xeral suelen ser espazos nos que hai máis prestixio, máis presuposto e bueno, neste sentido creo que é máis fácil estar no lobby queer e ese desexo a chegar a un estándar maior sendo diverso, o sea, sin maltratarnos, creo que ese para min é o desexo real.
Despois, creo que a nivel organizativo destes últimos anos vexo que hai menos presuposto en uns terceiros espacios ou espacios non institucionais. Entón, creo que para min todo xira en torno ao presuposto, a precariedade e a querer traballar. Bueno, eu entendino como espazos nos que non nos queren. Eu, a verdade, xa non quero estar en espazos onde non me queren. Esta foi unha reflexión que fixe. Non unha reflexión, o corpo diche, estou farta de estar aquí. Pájame moi ben, iso é verdade, pero chegou un punto en que dixen, pa que me cha... Si xa sabedes como é o animal, pa que me chamades? O sea, pa que me levades? Porque logo, sí, non sei, ás veces parece que a xente non nos coñece o programarnos e pensa que cando suceden unhas certas violencias que imos quedar calades ou algo así. Entón, eu chego a un punto no que últimamente digo que este sitio ten unha mala pinta. O sea, se hai Xa. sitios dos que me chaman que digo é que ten unha mala pinta. Se eu entendo como estar nun espazo máis xeral, sí que aí sí, pois é unha cuestión na que non o vexo tanto como que non nos queiran, sino como que son espazos que hai que ir jañando aos poucos e como meténdose aí nas fendas, pero eu creo que hai outros que sí que non nos queren. E eu aí xa digo, mira que eu logo chego a casa e teño que tomarme durante unha semana ansiolíticos e repensar a miña existencia e digo, a mí non me paja pena. Ya está. Si moi valiente, moi Nuria Vil, o que tú quieras, eu quero abrazarme a un peluche. Ya está. Despois da institucionalización dos orgullos, eu que vi nos últimos anos é que, por exemplo, están desaparecendo os orgullos críticos. E eu sempre estou a favor da autoxestión, porque esa é a única maneira da que eu estou en disposición como de poñer o meu tempo. Quero dicir, a min chamame alguén que organiza na súa parroquia orgullo, porque son 3 persoas e van facer non sei, unhas patacas asadas, unhas patatillas, e eu digo, pois aí vou, se facedes un bote e cubrides os gastos, eu prefiro estar neste espazo no que xenuinamente queren escoitarme, pero é que eu creo que estamos canses. Desde hai 2 anos aquí, despois da COVID, estamos canses. O sea, a xente estamos cansándonos a un nivel que eu vexo ao meu arredor e quen non está canse, claro, é máis fácil estar menos canse cando tes o básico, pois xa digo, non é por insistir en vivenda, pero con la vivenda. É máis fácil conseguir resistir cando tes vivenda, por exemplo. Si vivenda falla, a min fallame vivenda, entón a min que a mí que me importa todo, que agora hai momentos da vida no que digo, es que a mí que me importa, o sea, non me dá o que dicía ao principio de podemos seguir creando, se te atopas mal é cando máis vas crear. Non, eu para crear necesito pues, unha rede, non sei. E logo co de queer, eu sempre teño a dúbida de cal é a definición exacta de queer, que bueno, igual nos la vamos dar, sempre me xera moita... Pois despois de, non sei, de ler a outras autoras racializadas que sempre desde a crítica con cariño sinalan o queer pois como construído desde a academia, desde o privilexio. Eu métome dentro do queer, pero non sabería exactamente que necesito que teñan ou que lle pido, pero creo que vai na liña dos coidados, pero igual tería que explicar o que son os cuidados, que para min cuidados básicos son que toda a programación non sexan persoas cis, que a organización teña un mínimo minimísimo de preguntar os pronomes ás persoas, de crear un espazo no que se poida falar. Eu creo que vai máis en como se organiza e non tanto tamén da xente que está dentro. Pero non sei se estou contestando. Non lo sé. Non tengo ni idea. Non sei. Pois, Quique, niso que preguntabas primeiro de por que queremos estar onde non nos queren, eu creo que aí hai un pouco de emperre. Falo a nivel superpersoal agora, xa non a nivel do colectivo. Non sei se algo unha opinión compartida con outros artistas, pero sabes, por exemplo, cando falan mal de ti, tes a necesidade de limpar o teu nome? Sabes, en plan, teño que... Non sabes o que é? É o que falaron xa mal de min tantas veces que digo, pois Nuria Vil, está, listo. Bueno, boteime fama e deteime a dormir. Vale, pero en determinadas ocasións temos esas necesidades, sabes? De, en plan de, ei, un momento, isto non foi así. Pois, ou isto non é así. Pois eu creo que neses sitios onde non me queren, que vou con ese emperre. De, ei, eu tamén merezo estar aquí.
Aí como, sabes, eses medos, esas inseguridades das que falaba antes, tamén van acompañadas de todo o contrario, dunha valentía e dun dereito que sabes que é merecido, que é teu. Entón, en moitos casos sí que teño esa sensación de claro que podo ir eu tamén a estar aquí. Sabes, se podo ir ali a facer o meu traballo, disfrutar eu de facelo e que a xente disfrute de escoitalo, de presencialo. Eu aí sí que vexo moitas veces ese emperre, sabes, de sí, eu aquí tamén teño cabida. Que é preciso nun espazo cultural para que poida chamarse queer? A etiqueta de queer, como todas as etiquetas e como moitísimas cousas, son xa iso, etiquetas desprovistas totalmente de significado. Funcionan como título, simplemente. Entón, eu creo que en algúns sitios xa me conformo con que estea esa etiqueta. E despois, desde dentro, cando imos a eses festivais, cando traballamos con esas asociacións ou o que sexa, desde dentro, ser conscientes de cales son as eivas, do que hai que puir e falalo con esa xente que se supón que normalmente son espazos abertos ao debate. Pero creo que para moitísimas cousas funciona dun xeito totalmente vacuo. É dicir, que, sabes, esta etiqueta, non sei se dicir como podía estar outra, pero aí le anda. E a que alguén o diga por mí, por favor. Podo enredar aquí bastante tempo. Institucionalización dos orgullos. Eu desde Boinaviña sempre formei parte dos colectivos máis marxinais que contraprogramaban neses orgullos institucionalizados. Guau! Entón, a min o que me move e o que me cunde é a marxe e o tocar as narices e estas cousas. Pero tamén entendo cando a xente agradece ter cartos para facer as súas movidas. Quer dizer, entendo a súa alegría. Pero, bueno, podemos afinar máis nesta pregunta, que creo que é un tema interesante, que me parece guai, porque eu quería preguntar, que pasou en Vigo co orgullo este ano? Que cansaron, sí. Pero de que cansaron? De que antes tiña unha pequena subvención que non recordo a cantidad exactamente, pero nos mesmas contaba cunha pequena axuda do Concello, coa que creo que se destinaba aos concertos que se facían despois da Mani. Desde hai 2 anos retirárona. Entón, nos mesmas tamén dixo que levan moitos anos como de loita interna, de cambios, e de feito, pois, o que anunciaron aí é que van descansar, e de feito o que anunciaron é facer un roteiro, despois da manifestación vai facer un roteiro por Churruca. Entón, o que pasou foi o cansancio de que o Concello de Vigo está constantemente retirando todas as axudas, a xente non se decata, porque non nos decatamos, van quitando como pequenas cousas e desaparecen programacións e bueno, que dixeron que non ian facer máis esforzo. Xa o ano pasado tiveron que facer un esforzo grande para manter a festa despois e este ano, cando lles dixeron que non concedían axuda, dixeron... Sí, o sea, tiñan o mellor explicado porque o subiron cando o anunciaron. No comunicado explicaron moi ben, explican bastante. Vale, o comunicado. Sí, está aquí. Mandaron un comunicado. Tamén sí. parece ser que dende Vigo o que lles están a facer... disculpade. Que dende Vigo o que lles están a facer tamén, bueno, topamos coas institucións e con todo este tipo, que están a exixir cada vez máis burocracias agora de... As dificultades, sí. Unha festa onde tedes medidas de seguridade, tedes non sei que... Pero vamos a ver, se está montada como voluntariado, que todos os anos é así, pois creo que, segundo o que explican, bueno, a min enviaronme tamén o comunicado, é un pouco tamén por aí, de que están tirando continuamente todos os anos e están, que quizáis o que din que a mí me parece moitas veces, non? Onde queren poñer tamén as enerxías e en que tipo de orgullo, non? Que estades a falar. Se queren que convertamos nun orgullo que é o que queren que sexa, pois igual nós non queremos estar nese orgullo. Pois daquela entón, orgullo institucionalizado, caca. Claro, pero tamén co que estades a falar, disculpademe que xa que me deron un micro, aproveito. Pero co que estades a falar e que dicías ti de afinar, tamén creo que, por exemplo, que iso que nos leva moitas veces a iso que dicimos,
Eu creo que temos que estar en todos os lugares. Temos que estar nos lugares alternativos, pero tamén temos que estar nos outros lugares, porque son lugares de pasta. E merecemos tamén ter pasta. Claro. Porque senón o que decides, sempre estamos autoexplotadas e sempre estamos facendo proxectos que a min, eu son fan, e eu, como funciono, son con proxectos pequenos, que van dende o pequeno a outras perspectivas, pero non podemos estar só aí. Non podemos estar só aí, porque diso non vivimos. E encántalles que só sobrevivamos. Iso lles encanta. Entón, ese para min, e tamén aí hai unha cuestión do que é unha profesionalización. Eu son profesional da miña área, que para iso a estudei, a exerzo e a practico. E como profesional, igual que todas as outras persoas profesionais que exercen unha profesión, eu quero un trato digno e un salario digno. Entón, creo que aí non podemos renunciar, porque senón o que nos pasa moitas veces é esta cousa. Eu atopome en lugares o que ti dicías antes de pero como non vas a ter un caché por un traballo? Pero como non o vas ter? Esas son as discusións de O sempre, extraño claro. é outro. O extraño non O extraño é que ti pretendas que eu vaya a realizar un traballo co que disfruto. Pois mira, búscate ti un que tamén disfrutes. Pero é un traballo e é unha profesión. E o curioso é o revés, que eu vaya, pretenda que exerza a miña profesión sen pagarme. Bueno, eu o da avioneta tamén o pensaría, se me regalaban a avioneta, Normal. Hai dúas palabras, non se non me equivoco. Quique, vas dicir ti algo? Perdón. Quería simplemente especificar que o tema da institucionalización o estaba pensando como unha reflexión un pouco máis ampla. Porque sí que teño a sensación de que houve momentos nos que, pensando aquí en Compostela, que levo un porrón de anos, fai 20 anos aquí había orgullos en Compostela que estábamos 3 persoas, 3 literal nunha praza que tomábamos unha caña nun sitio e marchábamos. Houve outros momentos nos que de repente pois había moita máis xente, e aquí neste proceso houve asociacións, organizacións que se autoorganizaban, logo volveu a participar o Concello, primeiro era participado como invitado, logo o Concello xa era a organización e convocaba as asociacións, ata que o Concello deixa, chegado o momento, de convocar as asociacións ou convoca as que quere, a outras non, e pasan cousas deste tipo. Ata que punto perdemos a xencia tamén na nosa capacidade de programar, na nosa capacidade de a quen queremos chamar, que facemos con isto. O pensaba como reflexión xeral sen especificalo en Vigo ou en ningún outro lugar. Os exemplos que puxan son os que coñezo, pero sen máis, como reflexión. Vale, perdón. Para desvinculalo da festa, para convertilo nunha reivindicación, bueno, estas cosas que saíron. Isto é unha reflexión non sobre o difícil que é estar nas marxes e institucionalizarse, non? Que isto é unha reflexión que creo que sempre tivemos. Eu creo que o traballo cultural debe estar pagado, non? Porque está moi pagado. En xeral, xa con siglas, moito máis, non? E o traballo cultural en galego, bueno, pues, creo que os que estamos aquí o sabemos, é dicir, cantas veces te chaman para que des unha conferencia gratis. Moitísimas, pero non unha asociación, unha institución, non? Se me dices, hombre, pero que sabemos dende o ensino, e sempre digo, hombre, por lo menos paguemos como se cambiaras un enchufe, máis ou menos, non? Ainda, por poñer un exemplo, a tope con os electricistas, non quere decir, e as electricistas. O que sí, claro, hai un problema que, falando de Vigo, que tamén saliu moitas veces no foro, como é o cansancio das asociacións, non? O relevo xeracional, o cansancio da militancia. E claro, entendo que cando vas a que ocorre cando as medidas de seguridade é normal. É dicir, é unha responsable política, se en Vigo se está vivindo dos saltamontes, ten unha responsabilidade penal moi grande a respecto de algo que ocorre na rúa en un evento público, non? Igual que ocorre nun instituto se vas unha excursión. Entón, atopar un punto de equilibrio, creo que me gusta moito esa palabra, non? Profesionalizar. E iso, como o podemos unir, ir movendo as marxes, ou cambiar as marxes, ou facer dende a disidencia. Eu simplemente fago unha reflexión, non? Porque hemos pensado en moitas ocasións a respecto do feminismo, veíamos o feminismo nos anos 70, que, bueno, bastante máis reivindicativo que hoxe que 4 burguesas saindo a decir tal, non? Por exemplo. Pero eu creo que eso é o propio espírito
da contradición a que vivimos en un proceso de transformación, porque ti tes que cambiar a electricidade, xa que isto é brutal, no? Pero que siga funcionando ao mesmo tempo que estás cambiando o cableado, non? E esa é a dificultade, non podes decir, non, que empezamos, non, estás cambiando unha estructura, pero a estructura non a podes demoler, tens que ir cambiando, bueno, pois agora cambio este andamio, agora cambio este, pero se mantén. Entón, eu creo que aí está un pouco a complexidade de que os estemos dando un debate como dende unha institución, pensando en unha guía que va a chegar ás institucións. Eu creo que aí a dificultade, onde vamos poñendo, como vas vendo esas fendas, como vas mudando, e sobre todo, creo que é unha reivindicación que a cultura ten que ser valorada. Vimos un momento no que hai unha apoloxía de incultura. É así. É dicir, que parece que está ben que cando menos saias millor, cando hai unha burla de enserar, o sea, non sei como decirlo, eu o vivo así dentro do ensino, como, bueno, é como se a arte, a cultura non formara parte da identidade do ser humano. E xa, claro, con siglas, pois, menos. É dicir, ou simplemente de forma decorativa. Me gustou moitísimo do mono con platillos, ahora cada vez que me parece unha metáfora, que exactamente é o que se nos pide en moitas ocasións, non? Que se pide, bueno, é unha data, hai que o 25N, pois hai que falar de violencia ou... É dicir, eu ese, porque o coñezo igual un pouco máis. Entón, eu creo que é importante, vale, como transformamos esa esencia do mono en, bueno, en a institución, non sei, que a institución ten a obliga, é dicir, é un dereito, e un dereito a cidadanía que podamos, non? Dicir, transformar das propias institucións, porque senón ao final parece que as institucións non son nada, son persoas que están nelas, é dicir, bueno, esta casa, pues, a ver, a madeira está guai, pero eu pola mañá decía, eu agradezo moitísimo á presidenta que sempre nos dixo, ven adiante con todos os proxectos que para esta casa, pues, en un momento eran moi alternativos, e en cambio ten que haber alguén que diga para adiante, non? E que confíe nos criterios, e iso é o que hai que exigir das institucións, e logo que ao Concello de Vigo, se hai que poñer medidas, pues que as poña tamén o Concello, que ten un servicio perfecto de protección civil para outras manifestacións e para outros eventos que se realizan. O sea, eu creo que, e además hai que pensar tamén cal é o cansancio emocional da militancia. O sea, como cansa as asociacións e non hai as asociacións que suplan as institucións. Non sei, hai que buscar ese equilibrio. Hola, bueno, parabéns. Eu vou ser moi breve, solamente quería, porque penso que non sai unha conversa e creo que é interesante, porque vou usar o meu privilexio de saber un pouco que falachedes nas mesas de traballo e lanzarvos unha idea que non é miña, ademais. Claro, como isto todo que falamos, no, de profesionalizar, de non profesionalizar, de igual asociarse, non asociarse, cales son as propostas, non? Porque, bueno, recollendo eso que me conta Marta ou así, no? Pois que hai unha asociación de mulleres no audiovisual, pero claro, solamente mulleres, quero dicir, sin diversidade de xénero, nin... No, entón, non sei como pensáis a idea de facer unha asociación, de non, bueno, solamente quero lanzarvos isto porque non é a miña idea, entón, eu lanzovos así a pregunta. Sí, en concreto é unha idea que mandei eu. Falando da utopía e da posibilidade de sair deso, non, para min sí que vexo, agora que traballo tamén na audiovisual, en que non hai un colectivo que represente as persoas LGTB no Estado español, en Galiza tampouco. E aí, para min, unha posibilidade dentro do entusiasmo, e que eu estou cansísima tamén de ter que pensar alternativas para vivir mellor e asociarnos entre nós, xa que para min, bueno, a autoxestión agora me está sendo complicado, pode ser polo cansancio da militancia ou por qué. Pois unha das propostas que pensei era facer unha plataforma de artistas LGTB. Si, dixerlo de outra vez, acordo. Vale, e a partir de aí tamén crear, o sea, como un pouco chamar un pouco a atención das institucións e das programadoras para sensibilizarse de que existimos, pois, sexa cunha guía, cun decálogo, cunha web interdisciplinar onde podan ver o noso traballo, insisto en que non sei se é o momento, pero sí que penso que podría ser unha estrategia interesante, aparte de que houbera, obvio, financiación pública
poder levar adiante, non? As programacións. Creo que crear un ecosistema no que artistas, programadoras e público, crear públicos específicos, non? Puidéramos convivir, faría non só que nos puidéramos vivir nos espazos nos que estamos agora mesmo, senón facer como un estándar, non? Un poquinho maior, ou polo menos un paso adiante pola nosa conta, non só asociarnos, nas asociacións que xa existen, porque hai moita xente que xa está traballando e colectivos que están traballando, que tamén sería interesante pois contar con elas e crear un como, bueno, pois máis asociación entre programadoras, entre colectivos, entre festivais e que puidéramos hacer a eso tamén as artistas. A min pareceme maravilloso, pero teño serias dúbidas sobre se conseguiría o resultado que esperamos. Teño medo de que sexa adoutrinar as adoutrinadas xa, sabes? Imagino as programadoras máis guais de Galicia indo a consultar esa web. Claro, sabes? as que xa nos Máis programan. guais ao noso parecer, quero dicir. As que xa saben isto, sí. Sabes, Estamos igual nesta cosa. imagino eso, sabes? En plan de, que guai ese traballo que fixestes, porque agora podemos entrar e ver todos os vosos traballos e tal, e o resto da peña facendo... Sabes? Claro, non é tanto para as programadoras que xa nos coñecen, sino as que non e as que non Claro. saben como facelo, ter ese recurso para que poidan chegar aí, non? Pois desde unha web ou algo, unha estrategia en redes. Para min tamén é habitar a utopía. Fai parte, isto é como unha continuación de... Sí, claro. E si, ou como podría ser, non? Claro. Bueno, ten un problema de etiqueta tamén, non? Porque ao final, se faz como unha web ou unha asociación ou algo, como que tamén estarías etiquetada. Que sería como artistas das siglas ou das, sabes, ou queires, ou serían todas as artistas. El carné. Sería como as persoas ese que cupo fan a algo. cubrir, donde... É como complicado. Sí, Bueno, eu tamén, perdón, quero decir que eu tamén sinto que o mundo cishetero é o que sempre necesita etiquetarnos. Entón, as etiquetas, eu en xeral creo que non son tanto problemas para a xente do colectivo, sino para a xente de fora que necesita todo o tempo ou xeralles moita confusión se unha persoa usa o feminino e o neutro, como eu, por exemplo, como, non, tens que escoger un dos dous. Ou pénsase que unha persoa vai de transicionar porque deixe de usar un pronome e logo empece... Entón, claro, esas son cousas que creo que só lle importan ao mundo cishetero, pero que seguen exercendo violencia sobre nós. Entón, bueno, iso, sí, a casa igual non se pode demoler, no, como comentábamos agora de que como do símil non sei se era da electricidade ou da casa e esa casa son persoas. Claro, en moitos casos o que hai son persoas que non queren torcer os seus privilexios, entón é como é peor que darse contra unha parede, porque contra a parede daste e dis, xa está, estou me golpeando. Pero contra esa persoa que tes enfronte a que lle estás dicindo, perdona, tes que cambiar a túa forma de comportarte e non lle dá a gana, pois claro, é moi complicado. A casa non se pode tirar abaixo, a esa persoa non se pode despedir, pero como lle pides a esa persoa que entre en razón? Como que falamos códigos diferentes, entón eso xa é de base o que a mí me choca sempre moitas veces, que como o mundo que habitamos é completamente diferente. Entón eu usei os códigos do mundo cishetero porque me criei nel, pero o mundo cishetero non ten ningún interese en aprender os códigos do resto de disidencias, e eu creo que aí por iso chocamos sempre, porque estamos moitas veces as institucións, se non hai unha persoa que se preocupe de entender os nosos códigos, acabamos por falar idiomas diferentes e estamos todo o tempo lanzando, non sei, ideas que non se entenden e ao final estamos nós, pois, coa idea da asociación, con calquera cousa, sempre estamos nós xerando aí como, veña, a ver se agora, a ver se agora. E do outro lado... O entusiasmo. Sí, e do outro lado recibimos moitas veces nada. Entón, non sei que quería dicir con isto. A parede. Dixo moi ben Lucía no texto que enviou, non? Eu te pido que me inclúas por algo así como... E ti, pois, fazme o favor, non? Claro. Non, pero é que, no fondo, é o que podemos facer, non? Pois que esta guía chegue, que achegue recursos, que de algún xeito sirva como esa formación tan demandada, non? Crees na boa vontade da xente, tamén. E que a empatía e a sensibilidade moitas veces son cousas que sí que se poden adestrar. Funciona con moita xente, non funciona en xeral de maravilla, pero sí que ás veces funciona e sí que hai pequenos cambios.
por ir acabando así Sí, sen dúbida. sin que sexa demasiado baixón, non o que estamos aquí dilucidando. Pero Sí, sí que é certo iso, vamos. estou de acordo. Sí creo tamén que a unión fai a forza, moitas veces, que é verdade que sempre temos que andar pulándonos, non? Pero que iso si acada cousas, non? E que é normal que haxa idas e vidas con iso, sabes? Entón, se desta guía sae, nós queremos facer un mapa de boas prácticas, se vos sodes mapa de boas prácticas xa, porque facedes unha asociación. Eu propoño vos de nome Artistas Queerlómetro Cero. Queerlómetro Cero. Está todo así como pacachín de todo. Queerlómetro Queerlómetro é unha palabra... Queerlómetro é unha palabra bastante gustosa de dicir. Por favor, queerlómetro. Bueno, a cuestión, iso xa sería un éxito noso. Se disto sae algo así, xa sería magnífico, non? E bon, xa por pechar esta mesa, foi unha honra tervos nas mesas, a vos, as persoas que estiveron nas mesas tamén, que non están hoxe aquí. Esta conversa, bon, o gallá isto saia, chegue para algo, o gallá nos acheguemos a utopía, non? Como decía algúns autores de algún xeito. E o consigamos, non? Facemos o que está posible. Nada, continuamos despois do xantar, temos mesas, vamos ter institución aquí para preguntarlles, así que estades tamén convidades a facer esas preguntas aquí en tal. Non temos unha mesa de comunicadoras e outra de programadoras, xestoras, mediadoras, como que iramos usar. Entón, pois nada, estades convidades a continuar esta tarde nesta aventura. Aquí estamos.